Bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo á celebración do Pleno Ordinario de 28 de maio. De acordo co establecido no artigo 130.4 do Regulamento Orgánico Municipal, informo ao público asistente de que a sesión ten carácter público e vaise proceder á súa grabación e difusión para xerar coñecemento da ciudadanía dos asuntos tratados nela. As persoas asistentes, como a público, a sesión o fan libremente, enténdese que dan o seu consentimento á grabación e difusión das opinións e imaxes que delas se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Comenzamos. Punto 1, parte resolutiva. Proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos por importe de 34.567 euros. Dictaminouse desfavorablemente pola Comisión Financiera de Economía, Facenda, Constitución, Régimen Interior, Desenvolvemento Económico en sesión general de 21 de maio de 2016, a votación foi a seguinte: 6 votos a favor, 15.000 se abstén, 9 votos en contra, dos concelleiros non constantes, 3 abstencións, a concelleira tres abstencións, as votos contrarias, señalado, decidido a Sobre este asunto hai unha emenda moi importante. Cando queira. Muchas gracias, señora alcaldesa. Moi bo día. O Grupo Municipal de Unión por Cambre quere presentar a seguinte emenda á proposta de aprobación de expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos por importe de 34.567 euros correspondentes ás facturas das actuacións da Rede Cultural 2025. Vista a proposta do Concelleiro de Economía e Facenda, en donde sen argumentación alguna para proceder ao levantamento dos reparos formulados pola intervención municipal, no que existe un informe desfavorable do Coordinador de Cultura ao levantamento dos reparos formulados pola intervención municipal, o Grupo Municipal de Unión por Cambre propón engadir na proposta, xusto antes de propoñer o pleno a adopción do acordo, seguimos, tendo en conta que son obxecto de reparo suspensivo ao do artigo 203.2 Comisión no expediente de trámites os requisitos esenciais das facturas detalladas, considerándose sexta por os motivos e incumprimentos sinalados, tendo en conta o informe emitido polo coordinador da área de Cultura e Deportes de Tracción con data 6 do 3 de 2026 de carácter desfavorable ao levantamento de reparos e ao non constar informe de quen efectivamente realizou a tramitación da petición da subvención da Rede Cultural 2025, que podría ter informado que serviría para aclarar información, perdón, que serviría para aclarar a situación a que fai alusión o informe do coordinador deportivo, visto que unha vez concedida a subvención tampouco se fixeron os contratos pertinentes, pero xa houbo unha intención de solventar a ausencia do documento contable de definición de crédito, entendendo a intervención que, como xa estaban empregadas as actuacións, non era momento de facelo, considerando que constan en cada seu expediente individual de tramitación de facturas as correspondentes ás actuacións realizadas na rede cultural que constan na providencia asinadas polo coordinador da área e a concelleira delegada da área de Servicios Sociais, Educación, Cultura e Movimento Asociativo, e que ademais se informa que as actuacións se realizaron, tendo en conta que no ámbito das administracións públicas e do sector público instrumental, a vía do enriquecimento injusto alcanza unha importancia extraordinaria por canto se configura como orixe dunha obrigación de pago, aínda que únicamente cando concorren os requisitos da doutrina jurisprudencial. Así, a este efecto, o fundamento xurídico terceiro da sentencia do Tribunal Supremo 4480/2023 de número de recursos 63/16/2020 e resolución 1275/2023 dispón unha nova exigencia para poder aplicar dicho fundamento. Esta nova exigencia require, de acordo coas sentencias que acabamos de citar, que o desequilibrio ten que estar constituído por prestacións de particulares que non se elevan á propia iniciativa nin revelen unha vontade maliciosa do mesmo, sino que teñan o seu orixe en feitos inamantes da administración pública que teñan xerado razonablemente ese particular a creencia que lle incumbía un deber de colaboración con dita administración. Exigencia que neste caso queda totalmente probada, porque cada un dos artistas e grupos que actuaron en Cambre o fixeron ao abeiro dunha convocatoria pública da Diputación da Coruña e que fai a oferta cultural a que se poden acoller os concellos, tendo en conta que, como recolle o interventor ao seu informe, hai créditos internos suficiente. Por todo eso, propoñemos o pleno a adopción do seguinte acordo: levantar os reparos emitidos por a intervención municipal no informe de intervención de recoñecemento extrajudicial de crédito 2026, T03696 de data 13 3 de 26, no que se emite informe de reparo suspensivo, entre outras facturas que se sinalan na consideración sexta do mesmo, e segundo, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito de obrigas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento 2026 por importe de 34.567 euros correspondentes ás facturas e gastos que se relacionan a continuación. Moitas gracias, señora intervención. Sí, buenos días. Teniendo en cuenta que están todos los informes necesarios para poder llevar a cabo este reconocimiento extrajudicial de crédito en este pleno, teniendo en cuenta que en el párrafo segundo de la propuesta de la enmienda que realiza el Grupo Municipal de Unión por Cambre hace referencia a un informe del coordinador. informes como realizado posteriormente en abril y teniendo en cuenta que ya es la tercera vez que se trae al pleno de esta corporación un intento de pago de estas facturas que hasta ahora no se ha podido realizar por los votos de los grupos municipales de anteriores plenos, se mantiene la propuesta de acuerdo que ha propuesto el Gobierno en este pleno y en el anterior, que es, en el punto primero, levantar los reparos emitidos por la intervención municipal en base a lo referido y aprobar el reconocimiento extrajudicial de crédito por el importe total de los servicios prestados en esta red cultural por ese importe de 34.567 euros. Por lo tanto, el Gobierno no apoyará esa enmienda. Gracias. Unha intervención? Alguén? Sí, gracias, buenos días a todos y a todas. Bueno, es la tercera vez ya que viene este REC a pleno. Nosotros ya lo hemos constatado varias veces que esto ya no debería estar aquí para someterse a pleno. Con respecto a esta enmienda, no acabo de entender muy bien o aclarar muy bien lo necesario que tiene que ser esta enmienda para la aprobación de esta ley, ¿no? Entonces, sí que es cierto que creo que están todos los informes respectivos que tienen que haber para que este REC se lleve a cabo. Entonces sí que pediría un poquito más, que se explicara un poquito más lo necesario que es esta enmienda, porque doy por hecho que si se aprobara esta enmienda, o único cambio, pues, votaría a favor, que se explicara un poquito más de la necesidad de que esta enmienda se llevara a cabo para el voto a favor de esta enmienda. Muchas gracias. Gracias. Unha intervención? Cando queira. Ben, dende o Bloque Nacionalista Galego temos que dicir que non saímos do noso asombro. É a terceira vez que esta cuestión ven no pleno. Tres veces. Eu creo que non houbo nunca na historia de Cambre un asunto tan informado, porque a forza de ir tres veces ao pleno e de ser sometido a sucesivas revisións por parte dos técnicos e funcionarios municipais, estamos nunha cousa mirada polo reverso, polo anverso, por arriba, por abaixo, desde o plano cenital, occipital, de absolutamente todos os prismas de visión. E a cousa está meridianamente clara. E que hubo un accidente, e que hubo un sinestro, e que hubo unha administración que non funcionou, que non soubo realizar convenientemente un trámite de carácter administrativo como se fai exactamente en todos os concellos da provincia da Coruña ano tras ano e como se fixo históricamente no Concello de Cambre. O único que había que facer era cortar, copiar e pegar. Cortar, copiar e pegar en relación ao que se fixeron durante tantos anos no Concello de Cambre e se fai no conxunto de concellos da Coruña. Non se fixo así. Non se fixo así e aí comezaron os problemas. E aí comezaron os problemas, como din os informes, os atestados de diversos técnicos, funcionarios municipais que acreditan a hora de explicar a razón primeira da existencia deste siniestro, deste accidente, que houbo unha mala xestión desde o minuto cero. E iso lle corresponde ao Unión por Cambre. E hoxe ven o Unión por Cambre aquí, na enésima reviravolta e no terceiro pleno, cunha proposta de atestado. Cunha proposta de atestado de día, bueno, vale, si hubo un accidente, pero, a ver, que non foi de todo culpa nosa. E se me votades a favor do atestado, nós votamos a favor. Bueno, nós realmente consideramos que isto é, en fin, total e absolutamente unha mostra máis da falta de respeto a este pleno, traer esta cuestión cando ven o asunto por terceira vez e non por primeira, e da improvisación, cando non desesperación, do grupo propoñente. Nos imos dicir unha cousa que a estas alturas nos dá absolutamente igual, que decimos con total e absoluta clareza. E o facemos en atención non aos presupostos iniciais do bloque, senón a realidade das cousas. E é que a nós nos doe que esta xente, en que, por certo, ninguna delas sexa de Cambre, porque funciona así a cultural da Diputación, non poida cobrar. Nos imos votar a favor neste pleno de que esta xente cobre. E decimos así de claro. E ímolo facer diante da irresponsabilidade manifesta de Unión por Cambre a hora de non baixarse nunha burla total e absolutamente absurda e carente de sentido e total e absolutamente indefendible nun pleno municipal. Porque vostedes iniciaron este trámite e porque este trámite iniciouse con erros. Por Porque eses erros ven indebidamente recollidos por parte de sucesivos informes de técnicos da administración municipal e vostedes son incapaces de asumir a realidade das cousas e facilitar que esta xente, que estes profesionais poidan cobrar o que en boa lide les corresponde en función do seu traballo, porque gañaron lóxicamente coa suor da súa frente. Insisto, entendemos que non nos corresponde a nós, pero diante da posibilidade de ter que vir aquí o pleno de mes de xuño coa cuarta traslación de los restos del apóstol, de la propuesta de pago de cultural, hombre, por favor, sexamos mínimamente serios, asumamos as nosas responsabilidades, asumamos a responsabilidade de quen estivo no goberno e obrou mal, porque só así se explica que entre todos os concellos da provincia da Coruña só Cambre teña este problema, porque só así se explica que Cambre fixera un procedimento administrativo diferente o que fixo históricamente ano tras ano, e son esas cousas as que nos traen aquí. Caramba, ven o tema pleno, levantemos os reparos, tiremos pa diante e punto, e funcionemos, que é tan sinxelo como eso. E o resto son, de verdade, en fin, batallas que non veñen ao caso e excusas nunca mellor dito de mal pagador. Esa é a visión que temos do Bloque Nacionalista Galego. Por suposto, imos votar en contra do seu atestado, da súa moción, e imos intentar que isto se pague o máis rápido posible, porque xa é, bueno, decir, porque lle falta a Cambre por riba agora, que nos teñamos que matar entre nós aquí a discutir meses e meses de quen é a culpa dunha cuestión, mentras somos incapaces de pagar o que debemos. Paguemos o que debemos e despois, se ustedes queren que debatamos en comisións ou en pleno de quen foi a culpa, e dicir quen se saltou o ceda, quen non respetou o stop, pagamos. Pero primeiro, dende logo, é pagar. E, a respecto da responsabilidade da presidente, nos caramba, a vista de tropecentos informes municipais, caramba, lo tenemos tirando a bastante claro. Moitas gracias. A intervención, cando queira. Sí, gracias. Bueno, vaya por delante el agradecimiento a que nos facilitaran, perdón, la enmienda la semana pasada para poder estudiarla, pero sí que es verdad que creo que después de la intervención del vocero del bloque, poco más hay que añadir. Yo creo que está claro que las actividades se hicieron, creo que algunos de los aquí presentes hemos ido a una, o a más de una, y creemos que la gente tiene que cobrar. Esta enmienda nos parece un poco una justificación para poder ahora apoyar el pago o cambiar nuestro parecer de voto, pues necesitamos meter aquí una justificación, y una justificación, con todo el respeto, que tampoco acabamos de entender, porque pone incluso, claro, por leer el punto 2, ¿no?, de aprobar el expediente con cargo al ordenamiento de 2026, presupuesto que no se presentó, que en caso de que se presente no sabemos si se va a aprobar o no, con lo cual a lo mejor, pues, se apoya un cargo al 2026 que a lo mejor, pues, queda ahí pendiente y, bueno, pues siguen quedando ahí las facturas pendientes. Gracias. Gracias. Unha intervención? Moitas gracias. Bueno, tentaría explicar un pouquiño todo. Primeiro vou empezar ao revés porque teño máis fresquiño. O que decimos aquí, Raúl, é que as facturas que veñen a REC son de exercicios anteriores e están cargadas co orzamento 2026, non é que teñen que ser pagas co orzamento 2026, quer dicir, un REC ven cando se imputan gastos ao orzamento actual que ven do orzamento anterior. Igual non o expliquei moi ben, pido disculpas se non foi así, pero espero que agora esté explicado. Despois, con respecto ao Partido Socialista, si, eu explico, intentaré explicar a mellor maneira posible esta enmenda. Se trouxo efectivamente dúas veces hasta ahora e, como puderon vostedes ver, todos vostedes ver, non había ninguna xustificación por parte do grupo de goberno por que tiñamos que votar en contra dos informes das actividades nacionais. Que mínimo, no? Que si queren que paguen, que nos den unha justificación. Unha justificación por pequena que fora. Nos tentamos aportar unha justificación que cal é a que defendimos xa cando estábamos no goberno, que é de enriquecemento injusto. E o que di o señor Carballada, efectivamente se fixeron, efectivamente teñen que cobrar, por suposto que sí, e nós o que queremos é que cobre, pero o mínimo que hai que facer cando se ten unha proposta a pleno é justificar, argumentar. E o que o goberno non fixo nestas dúas veces, é a nosa opinión. Eu entendo a postura do Bloque Nacionalista Galego, pero tamén terá que entender a nosa. Pode haber un erro, non vamos a estar claro que houve un erro, non queremos andar buscando culpables, queremos solucións, e a solución que nos proponemos é: argumentamos por que se debe ir en contra deses informes. É unha argumentación, poden estar de acordo ou en desacordo, pero que está claro que hai unha argumentación e está baseada en uns principios legais. E iso que nos tentamos aquí, simplemente dar unha ferramenta ao grupo do goberno, neste caso, para justificar este. Solicitude a nós, aos que estamos aquí sentados, a corporación, os representantes dos veciños de Cambre, para votar ese REF en contra dos criterios das nacionais. É simplemente eso, non é tan nada máis complicado, nin botar a culpa a un, nin botar a culpa a outro. E estou de acordo, ustedes van a votar a pro e seguramente se adiante este pago. Tamén o podían ter feito fai 2 meses e tamén nos aforrábamos todo isto. Pero bueno, cada un vota o que queira e eu non son propietario do voto de ninguén, ni moitísimo menos. Simplemente tentar explicar eso. Se trae dúas veces e non se justifica por parte do grupo de goberno. É máis, a primeira vez votase a abstención do propio grupo de goberno a súa proposta. Eso tamén é inaudito. Entón, nós pensamos, si a xente ten que cobrar, porque efectivamente ten que cobrar, o señor Varela o dixo, creo que o Partido Socialista tamén, se fixeron as actuacións, efectivamente, todos o vimos, todos o pudemos comprobar, pero, bueno, pues, había unha eiva na tramitación e a xente, pois, non podía cobrar. Ten que cobrar, por suposto. O non por cambio que trae aquí é unha argumentación de por qué podemos votar en contra deses criterios. Por suposto, ustedes a poden apoiar, estar de acordo ou non, pero non é máis que eso. Querer buscarlle máis votos, pues, bueno, pues tamén cada un que pode facer o que queira. Espero ter aclarado un poquinho, pues, o Partido Socialista, as dúbidas de por qué traemos esta emenda, simplemente tentar dar unha ferramenta para entre todos poder atopar unha solución e de resto, pues, cada un, por suposto, podrá ter a súa opinión con respecto da nosa emenda e votar en consecuencia. Moitas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, con respecto a lo manifestado por el concejal del Partido de Unión por Cambre, del Grupo Municipal de Unión por Cambre, esta enmienda no aporta nada nuevo a este caso. De hecho, en el informe realizado por intervención del 13 de marzo de 2026, que tienen ya desde hace 2 meses, en su consideración segunda, hace referencia a lo del requisito justo. Por lo tanto, ya no hay ninguna aportación nueva por su parte en esta enmienda. Está todo bastante claro, como ya han dicho otros portavoces, está todo informado, mejor o peor, esta es la gestión que se ha llevado a cabo de este expediente, que tiene una base, un inicio errónea por no tener la retención de crédito correspondiente para poder cubrir el coste de esta subvención y que nos ha llevado a todo este problema, a toda esta vorágine. Con lo cual está todo muy claro, se ha prestado el servicio y todos los que han participado en la realización de estos eventos de la red cultural para los vecinos de Cambre en el año 2025, pues es necesario que cobren esos servicios prestados. Gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? ¿Alguna intervención? Sí, como quiera. Sí. En primeiro lugar, agradecer a intervención do voceiro, en primeiro lugar, agradecer a intervención do voceiro de Unión por Cambre, porque creo que foi moi clarificadora. Chegados a este punto, nós dicimos, primeiramente, recapitulamos, nós efectivamente, o BNG cambia de voto polo que entendemos responsabilidade co Concello de Cambre e coa xente que fixo un traballo para o Concello de Cambre, e porque consideramos que isto non debe chegar aquí por cuarta vez. Nós na primeira votación, da mesma maneira que non sospeitábamos nin de coña que o grupo de goberno iba a non votar a súa propia proposta, digo eu sinceramente, teño comentado en privado, o último que pensábamos era que Unión por Cambre tampouco a iba a votar, porque vostedes teñen obxectivamente unha responsabilidade nesta cuestión que obxectivamente nós non temos. Chegado a este punto, nos dicimos públicamente, cambiamos para que isto se solvente unha puñetera vez o sentido do noso voto para intentar facilitar o pago. E a partir de aí, nos dicimos, nós non estamos de acordo coa súa moción. Entendemos o espírito da mesma. Vostedes acaban de explicitala públicamente no pleno e vai a someter a votación, e igual incluso sae para adiante, pero no caso de que non saia, quedando clara cal é a súa postura e cales son os seus presupostos, cales son as súas ideas, cal é o seu parecer sobre esta cuestión, como queda a través da exposición, debate e votación da moción, nos convidámosles a que voten a favor ou a que polo menos faciliten a aprobación deste pago, porque queda perfectamente clara cal é a súa postura e queda perfectamente clara que vostedes, en base a esta moción que traen, votarían a favor. Ben, si non sae aprobada polo conxunto do pleno, queda perfectamente clara cal é a súa postura. Vostedes condicionan e explicitan o seu voto favorable ou a súa abstención para facilitar que isto saia adiante ao que defenden nesa moción, que será non nos pidan a nós que ainda por riba teñamos que, de alguna maneira, como se pide a través, pues, do mecanismo de presentación, debate e votación desta moción, que compartamos os seus presupostos, porque non os compartimos. Ora, si todos estamos de acordo que esta xente debe cobrar chegados a este punto, nos o facemos en base á documentación e os informes emitidos por parte dos técnicos municipais. Vostedes o fan, entendo que, a maiores deso, sustentándose no texto da súa moción. Perfecto, perfecto. Son dous camiños diferentes que nos levan ao mesmo punto. Por favor, saquémoslo adiante, simplemente eso. Moitas gracias, unha intervención cando queira. Sí, nada, simplemente pedir disculpas por mi falta de comprensión lectora en el punto del presupuesto 2026. Gracias por la explicación, Elena. Gracias, algún intervención máis? Sí, bueno, me sorprende un pouco que o señor concelleiro de Economía e Facenda diga que xa aparece o enriquecimento injusto no informe. Usted leu o informe? Aparece efectivamente a palabra enriquecimento injusto, pero non como defende Unión por Cambre, que como nos defendemos sempre, de que isto se ten que pagar para que non se produza un enriquecemento injusto da administración. E o que di, con todos os respetos, e supoño que baseado nos seus documentos en forma de intervención, é que non se pode utilizar o enriquecemento injusto. Nós defendemos que sí, porque entendemos que se non se lles paga esa xente que fixo un traballo, como dixo o delegado, efectivamente, se non se lle paga, se está enriquecendo, perdón, o Concello, porque non lle está dando os cartos a quen os ten que ter. Entonces non me diga que se está todo posto, porque isto non aparece. Me sorprende moitísimo que o diga vostede aparte con esa tranquilidade e con ese aplomo. Entonces, bueno, máis alá diso, pois, está ben debatir neste pleno e ter opinións diferentes e poder expoñer a nosa opinión e respeitar aos nosos compañeros, porque non sempre é así. Moitas gracias. Gracias. Pasamos á votación. Sí, nada, simplemente para aclaración. Como quedan los puntos. ¿Cómo? Ah, sí. Como queda no punto segundo da parte dispositiva, refírese a facturas que se relacionan á facturación, presupoño que son as da proposta inicial, non? Sí. Vale. Os seguintes puntos se manteñen tamén os da proposta. Sí. Vale. Vale. Ahora sí, damos paso á votación desta emenda para incluílo na proposta de recoñecemento extrajudicial. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Vale, votaron a favor os concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal de Unión por Cambre, se abstivo a concelleira non adscrita, e o resto votou en contra. Non vamos a votar. Moitas gracias. Continuamos. Señor concelleiro. Ah, vale. Moi ben, bueno, pois eu para facer un comentario, un breve comentario sobre este asunto, quero deixarlles claro a todos vos, os veciños que están aquí, que os veciños de Cambre e as veciñas de Cambre nos pagan por ser resolutivos, por resolver. En este caso en concreto, e por terceira vez, damos bastante que desexar. Hoxe traemos por terceira vez a este pleno as facturas da Rede Cultural do 2025. En esta ocasión, a documentación amplíase cun informe complementario do coordinador da área para ampliar, se cabe, a trazabilidade da xestión da programación de espectáculos da Rede Cultural. Por terceira vez, lles pido, por favor, que exerzan o seu cargo como concelleiros e concelleiras e asuman a responsabilidade de sacar este concello adiante. Neste caso, pagando os artistas e traballadores que quedaron atrapados e sen cobrar pola neglixencia manifesta e a falta de procedimento legal na tramitación da Rede Cultural. Ningún traballador ten por que soportar a incompetencia e a falta de xestión dos políticos. Por terceira vez consecutiva, lles pido responsabilidade en este tema. Gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? No hai alusiones, no hai alusiones, señor concelleiro. No hai alusiones. Non debería Votos. haber un punto de debate sobre un debate sobre o punto da orde do día máis alá? No. Pasamos ás votacións. Votos a favor? Votos a favor da Por qué non? Porque lo dice el reglamento, el debate es único, luego se le vota la enmienda y después la propuesta enmendada. Pasamos ás votacións da proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos por importe de 34.567 euros. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Votos en contra? Señora alcaldesa, ¿puedo decir algo? No entendemos muy bien porque no se ha discutido ni se ha hablado sobre este punto. Porque primero fue la enmienda de Unión por Cambre, se trató en la enmienda de Unión por Cambre, una vez votada la enmienda de Unión por Cambre, que no sale adelante, se trata el punto. Pero el punto hay que tratarlo y creo yo que habrá un tiempo de debate sobre el punto real que se va a hacer, no de la enmienda y del punto. Creo. El punto es único, primero, bueno, con arreglo a la reglamentación que establece que los puntos se tratarán, en el caso de que exista una enmienda, se procede al debate de todo el asunto y se vota primero la enmienda y luego la propuesta directamente. Es un único debate. Gracias. Continuamos. Pero su voto, por favor, a favor, vale. Bueno, votaron a favor os grupos municipales del Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños, en contra o Grupo Municipal de Unión por Cambre e se abstiveron. O Grupo Municipal do TSD PSOE, a concelleira non adscrita. Todos. Moitas gracias. Continuamos. Punto 1, apartado segundo, proposta de vencimento extrajudicial de créditos por importe de 86.323,05 euros. Dictaminouse desfavorablemente pola Comisión Informativa de Economía, Facenda, Contratación, Réximen Interior e Desenvolvemento Económico en sesión do 21 de maio de 2016. A votación foi a seguinte: tres votos a favor, os concelleiros do PP, nove en contra, os concelleiros de Unión por Cambre, PSdeG, PSOE, concelleira non adscrita, e dúas abstencións, dúas das concelleiras do BNG e unha do concelleiro da Alternativa dos Veciños. Moitas gracias, concelleiro. Sí, gracias. Respecto a esta lei, ante el cambio de criterio de intervención municipal manifestado no informe asinado 25 de maio de 2026, no que inclúe que non procede a tramitación mediante reconocimiento extrajudicial de crédito dunha das facturas, se propón unha emenda ao REF tratado nas pasadas comisións informativas e que paso a ler a continuación. Visto o cambio de criterio exposto do informe de interventora municipal anteriormente transcrito en cuanto ao procedimento de tramitación e aprobación das facturas non relacionadas, polo que se propón ao Pleno da Corporación Municipal a modificación do dictamen desfavorable emitido pola Comisión Informativa de Economía, Facenda, Contratación, Régimen Interior e Desenvolvemento Económico en sesión de data 21 de maio de 2016 relativo á aprobación do expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito con importe de 86.232,05 euros co fin de suprimir da relación de facturas que constan na segunda parte dispositiva e a seguinte factura, que é a correspondente al alquiler e instalación de iluminación ornamental navideña de 2025-2026. Por lo tanto, se propón ao Pleno da Corporación o punto primeiro, levantar os reparos emitidos por intervención accidental no informe de intervención de reconocimiento extrajudicial de crédito de data de 14 de maio de 2026, modificado no informe de data 25 de maio de 2026. Punto segundo, aprobar o expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito de obrigas de exercicios anteriores con cargo ao orzamento de 2026 por importe de 6.931,86 euros correspondentes ás facturas que se poden relacionar a continuación e que poden ver os señores concelleiros. Punto terceiro, autorizar, repoñer, no seu caso, recoñecer e liquidar as obrigas correspondentes a cada un dos acreedores relacionados anteriormente con cargo ás aplicacións orzamentarias correspondentes, así como aprobar a ordenación e realización do seu pagamento. E punto cuarto, dese traslado aos departamentos afectados para que tramiten os procedementos que sean precisos para solventar os referidos reparos co fin de que estes non se repitan. Gracias. Gracias. Alguna intervención? Cando queira. Moitas gracias, señora alcaldesa. Moi bo día de novo. Bueno, o Partido Popular presenta hoxe o seu 16º REC, 16 RECs, en 13 meses, máis de un por mes. Neste salón de plenos se criticou duramente Unión por Cambre por traer demasiados RECs, 6 en 24 meses, 16 en 13 meses. Sei que non era a mellor maneira de pagar, con 16 RECs en 13 meses, semella que o tempo lle está a dar a razón a Unión por Cambre. Semella que non hai outra maneira de pagar facturas, pero me temo que ninguén o vai admitir. Ou dirán, cando teño o turno de palabra, señora alcaldesa, que xa repetiu neste salón de plenos, hai recs e recs, como se os que vostedes traen foran distintos aos que levábamos nós. Neste rec se traen facturas de empresas sen contrato en vigor que realizaron traballos para o Concello de Cambre no exercicio pasado. Cal é a diferencia cos recs que traía Unión por Cambre de empresas, facturas de empresas sen contrato en vigor que realizaban traballos? para o Concello de Cambre en exercicios anteriores. O no pasado pleno lle preguntei a señora alcaldesa que contrato tiñan as empresas que traían no REC. Voulle preguntar tamén que contrato teñen as empresas que traen aquí o REC. O que antes era ilegal, segundo as palabras do actual grupo de goberno, agora é a fórmula normalizada de pagamento de facturas. Este REC ten informes en contra das habilitadas, pero tamén ten informes dos funcionarios, por lo tanto, hai unha argumentación para poder votar a favor dele. Si non, pois teria que partir do grupo do goberno do Partido Popular, non como no anterior, que non había ningún tipo de argumentación. Antes de rematar esta intervención, gustaríame facer dúas preguntas. Quen ordenou o informe destas facturas, incluindo as dúas que se retiraron esta no seguinte REC, por non ter que ser levadas como reconhecemento extrajudicial de crédito, segundo o informe da interventora municipal? E a segunda, xa que estamos falando de economía, e ante as noticias dun xornal que afirmaba que a débeda do Concello de Cambre por primeira vez desde 2023 era inferior a 1 millón de euros, a min me chocou bastante porque nas comisións informativas, creo que unha pregunta do Bloque Nacionalista Galego, o Concelleiro de Economía e Facenda cifrou a débeda actual en 8.887.531 euros. Non sei que lle parece ao resto de grupos municipais, pero a Unión por Cambre nos preguntamos quen minte. Minte a opinión de A Coruña ou minte o Concelleiro de Economía e Facenda? Moitas grazas. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, nada, voy a ser muy breve. O sea, comparto un poco la intervención del Concello de Unión por Cambre. Sí que extraña de un partido cuando está en la oposición de que le parecen ilegal los RECs y ahora llevan 16 RECs desde que están en el gobierno. Esa responsabilidad que ahora tienen en el gobierno sí que se echó en falta cuando estaban en la oposición. Con respecto, nada, desde el Partido Socialista hemos decidido ya desde hace un tiempo que no nos íbamos a oponer siempre de que fuera la información transparente y explicativa a pago de estas facturas y por nuestra parte nada más, nos abstendremos en esta votación. Gracias. ¿Alguna intervención? Dentro do nacionalista galego, sinalar que máis alá de unidade ou non do REC, un tema hiperdebatido neste pleno, o que sí, caramba, é que non é en modo algún normal, é que de maneira sistemática sexan traídos a pleno sempre un pouco, pois, a salto de mata. E, en fin, quero agardar a partir de agora, pois, poida ir todo ás súas respectivas comisións informativas, xunta de voceiros, sesión plenaria, cos tempos, cos prazos, cos procedimentos debidos para a totalidade das iniciativas que teñan a ben ter vostedes do seu equipo de goberno, pois poidan ser trasladadas en tempo formato. Gracias. ¿Alguna intervención? Bueno, pois, como é un tema recurrente, recurrido, este cuestión dos RECs, que tanto Unión por Cambre bota en cara de que si non estamos solo utilizando, que na oposición botábamos ou utilizábamos como arma política ou bueno, para que nos quede claro a todos, que é necesario que nos quede claro a todos, e a partir de aí, pois, xa nos situamos no escenario xurídico, non? A hora de valorar os RECs, desde intervención, a interventora titular deste Concello, respecto ás facturas de Unión por Cambre que incluían os seus RECs, non se podían aprobar directamente vía REC, sino que previamente era necesario tramitar outro procedimento, en concreto o procedimento de revisión de oficio, para declarar a súa nulidade de pleno dereito e para a continuación proceder á súa liquidación. A diferencia clave, clave e notoria entre ambos casos é que no caso de Unión por Cambre non se podía levar as facturas á REC porque antes había que declarar a nulidade das contratacións verbais. Había que ir á revisión do oficio. No caso actual, e os presentados por este goberno municipal, non será ese requisito previo. Por eso podemos traelas directamente á REC. Moitas gracias. Pasamos ás votacións deste punto. Perdón, Votación. segundo turno. Con permiso da señora alcaldesa, son 5 minutos, 3 minutos. Ah, vamos Os debates no Concello de Cámara deben ser así. Vale. Cando Non queiras. sei se cambiou o ron o algo. Aquí cambiamos día a día. Cando queira. Moitas gracias. Como non podía ser deste xeito, para sorpresa de ninguén, non responden ás preguntas dos representantes dos veciños e veciñas de Cambre. Ocultan información a nosa veciñanza, aos nosos votantes, pero tamén aos seus, eh? Estou inaudito, de verdade. Preguntaba dúas cuestións moi sinxelas. Quen deu a orde de informar as dúas facturas que se retiraron, grazas ao informe da interventora, porque me preocupaba, pois, que pasaba se o Pleno, pois, aprobaba unhas facturas que correspondían á alcaldía, non? Que consecuencias habería? Seguramente habría alguna consecuencia. Tamén me preocupaba se non se está intentando deliberadamente diluir a responsabilidade do goberno, ou nomeadamente da alcaldesa, pretendendo que sexa o Pleno quen aprobe facturas que lle corresponde asinar e pagar á alcaldía. A intervención, ademais, alude no seu informe que a orde de tramitación das facturas, leo textualmente, evitando calquera alteración non justificada do mesmo, por motivos de oportunidade ou preferencia, en aplicación dos principios de legalidade, igualdade e boa xestión económica orzamentaria. Este parágrafo preocupa porque era importante saber quen e por qué se trouxeron estas facturas e non se informaron outras antes. Non se entendo que se informaran outras antes cando queda claro que teñen que levar unha orde. Bueno, quería que se aprobase por parte do Pleno as facturas de máis de 120.000 euros cando deberían de ser pagadas por resolución da alcaldía. Unión por Cambre vai votar a prol deste REC, porque as empresas teñen que cobrar, como sempre defendeu Unión por Cambre, máis alá da actitude do Partido Popular e do seu oscurantismo e a falta de coherencia e ausencia de transparencia, como se ve coa débeda, que tamén preguntei, non se me contestou. Entendo que entonces minte todo o mundo aquí, non? Minte o xornal e minte tamén o goberno. Preocupante a tendencia de faltar a verdade, e sinto ser tan duro, pero é que mentir a veciñanza é bastante grave. Sinto ter que dicirlo así. E con respecto ao que dicía a señora alcaldesa, gustaríame ver os, como se chama, este procedimento que tiñamos que facer para as facturas, si se fixeron con estas facturas que viñan a pleno. Igual non hai que facelo, pero bueno, tamén é verdade que a persona que vostede citou, que non está presente, porque está de baixa, que decía eso das facturas de Unión por Cambre, non informa estas facturas porque non está. Entonces, bueno, se cadra, podía ter outra maneira de informar ou non, non sei. De calquera xeito, lamento profundamente, profundamente, unha decepción moi grande que o goberno non conteste os representantes dos seus veciños, dos nosos veciños. De verdade, moitísima pena e a nivel personal, con respecto a vostedes, pois unha decepción grandísima, porque a verdade é que son preguntas que hai que respostar, porque o noso deber como oposición é preguntar e o seu deber como goberno rendir contas. Non comigo, non con Unión por Cambre, cos veciños e veciñas de Cambre, que son a quen representamos. Nos perto de 4.000 e o resto de membros da corporación tamén a un número moi importante de veciños e veciñas de Cambre. Por lo tanto, reitero a miña decepción absoluta con este goberno por non responder as preguntas que se lle fan nun pleno, nun órgano colexiado. Moitas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, gracias. Nada, solo por puntualizar una cosa. Ya dije en la primera intervención que desde el Partido Socialista, en la situación que está el Concello de Cambre, no nos vamos a oponer al pago de las facturas que queden pendientes o que se traigan al Pleno. Sí que es lo que quiero decir, que en comisión el Partido Socialista votó en contra y ha sido porque la documentación no llegó en tiempo y forma, en menos de 24 horas. Si no nos opondremos al pago de las facturas siempre y cuando el gobierno tenga la obligación, o sea, presente la información en tiempo y forma. Quiero decir, si alguna vez, todos sabemos cómo funciona la administración, con menos de 24 horas, el Partido Socialista votaría en contra. Pero recordad que todos los grupos municipales, cuando hay unos tiempos para presentar los ruegos y las preguntas, es nuestra responsabilidad y nuestra obligación en presentarlo en tiempo y forma, y lo hacemos. Entonces, ¿qué menos en una cosa tan importante en el que el Concello de Cambre está asumido en el pago de las facturas, qué menos que esa información y esa documentación entre al resto de grupos municipales en tiempo y forma? Siempre que se haga de esa manera, el Partido Socialista no bloqueará el pago de ninguna factura, pero si no viene, nos veremos obligados a tener que votar en contra. Muchas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, señora alcaldesa, lamentamos profundamente que non teñan vostedes dentro do seu argumentario medio minuto, menos de medio minuto, para pedir disculpas por como traen as cosas. a este pleno, pero a verdade é que non sorprende si son capaces tamén vostedes de responder, en fin, a unha pregunta tan inocua como cal é a débeda do Concello. A atención, acaba de expoñer o voceiro de por Cambre, e porque además sí que nos están obrigando a conxunto de grupos políticos, non por Cambre porque interpela o Bloque Nacionalista Galego porque fai a pregunta no primeiro momento, a ter que traer a pregunta de novo como pregunta, como rogo, como moción ou como que sexa, porque a vostedes pois non lles dá a real gana de explicar mínimamente as cousas. Que non é un punto na día de debate, tal, perfecto, pero un tema esencial que ten que ver ca salud económica do Concello e que está moi vinculado, lóxicamente, ao pagamento de cuestións como o REC. E de verdade, nós, en fin, é dicir, creo que deberían vostedes de vez en cando hacérselo mirar, porque o que non vale é pedir a participación e a responsabilidade de todos no punto anterior, porque non chegaba vostedes se tiña maioría ou non, e agora sabe para sacar ese punto adiante, anchas Castilla e pasou ustedes como nada, en fin, non se funciona así. Política, e menos o noso modo de ver na política municipal que nos queremos pro Concello de Castilla. Disculpamos a que recapaciten un pouco o fondo e as formas de como enfocan vostedes puntos como este a hora de dar explicacións ao pleno. Moitas gracias á intervención. Señor concelleiro. Sí, respecto al punto del orden del día, en este caso el REC, bueno, entre los informes está todo claro, hubo ese cambio de criterio por parte de intervención y sí que se ha aplicado. Con respecto a lo que estaba diciendo respecto a la deuda municipal, es la que se preguntó y se manifestó y se concretó la semana pasada en comisiones. Y los datos que se dan tanto en comisiones como en plenos son los datos oficiales de este ayuntamiento. Pode dicir a cifra en voz alta, por favor? Sí, la que se manifestó la semana pasada, superior a los 8 millones de euros. Perdón, dixeches que non te escoitei? 8 millóns. Gracias. Gracias. Unha intervención? Bueno, pois antes de pasar ás votacións, quero eu, por alusión, o que comentou o concelleiro de Unión por Cambre, esa decepción, esa profunda decepción que sinte sobre este goberno. Pois mire, señor concelleiro, máis decepción sinto eu cando unha ex-alcaldesa se nega a responder as preguntas do abogado defensor dos intereses deste concello. Máis decepción sinto eu. Gracias. Pasamos ás votacións. Pasamos ás votacións. No, pasa, no, pasa, no, mire, vou dicir, para que lles quede claro, porque vostedes teñen moitas dúbidas sobre os turnos, as alusións, as intervencións. Mire, voulles a ler literalmente o que é unha alusión. Unha alusión é cando se excede da simple mención que viene acompañada dun juicio de valor ou inexactitudes sobre la persona ou conducta dun diputado que puedan resultar inapropiadas, reprobables, infamantes ou que afecten al decoro. O que acabo de decir aquí é unha realidade, non é un ataque, non é un ataque de cuestión personal o que deixe en entredito a persoa do É concelleiro. un xuicio de valor. É unha realidade. Negouse a contestar as preguntas que fixo o abogado defensor dos intereses deste Concello. É unha realidade. Pasamos ás votacións. No. Votos a favor Por desta favor. proposta? No, No. señora alcaldesa. Non ten a palabra, non ten a palabra, señora concelleira. Pasamos ás Usted non é quen Primer aviso, de privar do primer dereito ás aviso, persoas. primer aviso, señora concelleira. Pasamos ás votacións. Vamos a votar a proposta de emenda. Vamos a votar esta emenda. Votos a favor da emenda. Abstencións. Votos en contra. Bueno, se abstiveron os concelleiros e concelleiras dos grupos municipais do BNG e a concelleira non adscrita, votaron a favor o resto da corporación. Aprobouse a emenda, a votación, a proposta coas personas que nos Ahora sí, pasamos á votación final desta proposta, incluindo a emenda, por importe de, señor concelleiro, Perdón, 6.077. Vale, moi ben. 6.931,86 céntimos. Pasamos ás votacións. Votos a favor? Abstencións. Hai votos en contra. Bien. Votaron a favor as concelleiras e concelleiros dos grupos municipais de Unión por Cambre, Partido Popular e Alternativa dos Vecinos, e se abstiveron os grupos municipais do BNG, PSdeG PSOE e a concelleira non adscrita. Por tanto, aprobouse coas modificacións resultantes da emenda aprobada. Moi ben, e o punto terceiro, proposta de recoñecemento extrajudicial de créditos por importe de 41.824,91 euros. Debido ás circunstancias, nos vemos obrigados a retiralo, pero aproveito para decirlles que isto foi consecuencia dun cambio de criterio desde intervención, dun día para outro, causando unha situación de inseguridade xurídica importante, porque en casos similares sí se aprobou por REC este tipo de facturas. E eu quero decir aquí e agora, porque todos vamos ter que asumir unha responsabilidade importante e seria. O quitar do REC esta factura, que é do seguro de responsabilidade civil, asumimos este Concello que nos podamos quedar sin él, por este cambio de criterio que se considera que non é viable esta forma de aprobar o pago desta factura. Quero que lles quede claro, nos expoñemos a un risco e unha situación peligrosa, probablemente non temos chegado á prórroga e a contratar este seguro. Si hoxe, sin ese cambio de criterio, poderíase sacar adiante e poderíamos ter esa cobertura e esa seguridade co seguro de responsabilidade civil, que é un tema moi serio. Aquí non falamos de facturas de unha empresa, que por certo tamén é igual de serio, ou de outro asunto que podíamos solucionar con tempo e de outra maneira. Que lles quede claro que o sacar esta factura do REC nos expoñemos a un risco que todos temos que asumir. E, polo tanto, xa que está aquí a interventora en funcións, gustaríame preguntarlle que responsabilidades asumimos os concelleiros e as concelleiras desta corporación si decidimos aprobar por REC esta factura. Lle vais a responder ou non lle vais a responder como nas comisións? Perdón, estou me dirigindo á Eu me dirijo interventora. a vostede, señora alcaldesa. Señor concelleiro, non ten a palabra. Sí, só sei. Señora interventora, cando queira. Sí, mire, en respuesta a la providencia alcaldía del día que fui el 25 de mayo, se indicó en el punto tercero, respecto á factura que se fai referencia no informe relativo ao expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, compre indicar que corresponde a una póliza de seguros con data de efecto 18 de julio del 2025 hasta 17 de julio del 2026. La misma fue emitida con fecha 17 de febrero del 2026, conformada por el jefe del servicio correspondiente con fecha 18 de mayo del 2026. En consecuencia, la situación actual del expediente no puede analizarse aisladamente ni atribuirse exclusivamente a la actuación de esta intervención incidental, debiendo valorarse igualmente los tiempos de tramitación seguidos por los distintos servicios municipales intervinientes. Asimismo, debe indicarse que la tramitación de las facturas y expedientes del Departamento de Intervención se realiza atendiendo al orden de entrada efectiva de la documentación completa en los servicios económicos, al estado de conformidad de los expedientes remitidos por los distintos departamentos gestores, así como a las prioridades organizativas y las urgencias que se van comunicando por los órganos de gobierno municipales competentes. En consecuencia, los tiempos de tramitación no dependen exclusivamente de la actuación de esta intervención accidental, sino del correcto impulso y la completa remisión de documentación por parte de los distintos servicios municipales. Reitérase lo expuesto por esta intervención el informe firmado el 25 de mayo de 2016, donde dice, justamente lo que leído el señor concelleiro anteriormente, en relación con la remisión de pagos debe respetarse el principio de orden cronológico de las obligaciones debido a los principios de buena administración, igualdad y prohibición de la arbitrariedad, el artículo 1.3 de la Constitución Española y la normativa presupuestaria y. En consecuencia, no resulta conforme atender pagos de forma discrecional basada en circunstancias particulares debido a respetar el error de entrada y tramitación de facturas, salvo supuestos legalmente justificados. Asimismo, hay que indicar que constan ya en la contabilidad municipal documentos contables tramitados en el ejercicio de 2025. Orden, operación número tal, concepto, adjudicación, contratación, póliza de seguro, responsabilidad civil para el Concello de Cambre con un importe de 41.824,91 euros. No obstante, en la actualidad, no resulta posible tramitar la correspondiente incorporación de remanentes de crédito al no encontrarse aprobada la liquidación presupuestaria, requisito necesario para la utilización del remanente de tesorería para los pagos generales como fuente de funcionamiento. Aquí viene lo importante. Sin perjuicio de lo anterior y una vez comprobada la existencia de crédito disponible en el ejercicio del 2026, se considera posible Valorar la tramitación y pago de determinadas obligaciones con cargo al crédito actualmente existente. Ahora bien, teniendo en cuenta que existen otras obligaciones pendientes de tramitación y pago con anterioridad temporal a las facturas mencionadas, se considera preciso que, de estimarse concurrentes razones de urgencia, interés público, necesidad inaplazable, como está indicando la señora alcaldesa, esta prioridad debe de quedar expresamente determinada mediante la correspondiente instrucción ou orden de pago para los efectos de justificar la alteración en el orden ordinario de tramitación de pago de las obligaciones municipales. Señora interventora, a min gustaríame que me explicara cal é a responsabilidade dos concelleiros e as concelleiras desta corporación si decidimos pagar por red esta factura, xa que en casos similares si se fixo e eu quero que vostede me explique cal é a nosa responsabilidade. Si esta señora cambiou de criterio, entonces eu quero que tamén me explique que responsabilidades temos nós si decidimos ou no seu momento se decidira pagar esta factura por red. Señora interventora, cando queira. Sí, esta interventora, como bien dice usted habitualmente, y es así, es una interventora accidental, sin experiencia como habilitada nacional, y tiene que estar asesorándose constantemente en determinados casos, pues, en los que le surgen dudas para ejercer su función. En este caso, pues, anteriormente a la presentación en comisiones informativas, ya le indiqué al señor concejal que pensaba que no era correcto por las características que he explicado y que incurrían una factura con un contrato en el ejercicio 2025 con su RC y tal, no procedía ir a un REC, no obstante tenía que consultarlo. Luego de hacer esta consulta ante esta duda surgida, efectivamente, pues me indican que no es el procedimiento correcto. Pero la solución la tiene en sus manos y es que la puede pagar en cualquier momento justificando la urgencia. Con respecto a las responsabilidades legales, pienso que le corresponde más probablemente a la señora secretaria, que es la jurista de este ayuntamiento, indicarle este tema. Gracias. Señora secretaria, lle dá voz. Bueno, sigo dicindo que non me queda claro, o cambio de criterio foi pola súa parte, cando en un principio vostedes incluí, despois hubo un cambio de criterio. Eu creo que nestos asuntos, si como ben di, non tenga experiencia ou recorrido en esta función, pois a veces estos cambios de criterios hai que valoralos moi moito polas consecuencias graves que poden acarrear a este Concello. Gracias. Pasamos, polo tanto, este punto non se trata e continuamos. Moción, punto 1.4, mocións urxentes en asuntos de competencia do Pleno segundo artigo 22 da Lei 7/1985 que non figuren na orde do día. Continuamos. Punto número 2, parte declarativa, declaracións institucionais e punto número 2, aquí temos dúas mocións de Unión por Cambre sobre a moción unha sobre o río Mero e outra sobre o servicio de asistencia a domicilio. Sobre esta moción, en concreto, na parte dispositiva, contén acordos de instar ao Goberno Municipal a realización de determinadas actuacións. Concretamente, os apartados 1 e 4 do documento instan ao Goberno a levar a cabo unha serie de actuacións. Estas peticións deben encadrarse como rogos e non como mocións. Vostedes aquí expoñen unha cuestión co fin de que sexa tomada en consideración e se proceda a atendela. É dicir, según o ROM, toda proposta de actuación dirixida ao alcalde ou algún membro da Xunta de Goberno local ten a consideración de rogo. E por outra banda, e polo que respecta ao punto 3, non é competencia do Pleno a adopción das medidas organizativas que propoñen. Ademais, que tamén debe considerarse como un rogo. No obstante, o anterior e considerando o asunto de gran trascendencia e aclarando que o órgano de contratación do servizo de axuda no fogar é o Pleno da Corporación, que foi quen aprobou o prego de prescripcións técnicas elaborado pola técnica responsable do Departamento de Servicios Sociais, que foi tamén o Pleno quen adxudicou o contrato, polo tanto, corresponde ao Pleno como órgano de contratación. Diputación as facultades de inspección e control sobre a prestación deste servizo. Por tanto, propoño a Unión por Cambre modificar a parte dispositiva do acordo o xeito de que poida ser tratado como moción e contar cun pronunciamento conxunto dos 21 membros deste pleno, que somos os responsables directos de adoptar as medidas que consideremos máis acertadas sobre a empresa, o servicio e a prestación do servicio. De non aceptar esta proposta, comunícolles que o presentado non se considerará moción, podendo formulala como rogo. Tamén presento unha proposta por parte da Alcaldía, que vamos a conceder un receso e lle recomendaría sobre, bueno, a moción que presentaba, que no párrafo segundo e no párrafo 9 eu recomendo suprimir, porque contén unhas valoracións que son impropias da objetividade dos feitos. As opinións ou valoracións propias do partido político pois non deben recollerse na exposición dos feitos. Isto é unha recomendación que vostedes, ora no receso, poden valorar e xa dirán si consideran esas propostas, esa modificación desos catro puntos, e si así o valoran ou consideran que se tratará como moción, e se non, pois pasará a ser un rogo. Gracias. Receso de 10 minutos. No, por favor, perdón, pido la palabra que acaba de decir usted, si me la concede, por favor. ¿Puedo falar, señora presidenta? Tiña unha proposta aí. Sí, pero yo Xa voy a expliquei, contestar. xa expliquei, no, pero despois do receso, pois. No, pero que vamos a pasar directamente un rogo, entonces xa Ah, non quere valoralo, non É quere que non valoralo. entendemos que non sexa unha moción porque é competencia do Pleno, foi aprobado un Pleno e adjudicado o Pleno. Si, según vostede di, non pode ser unha moción, pois o pasamos directamente a rogo, xa non fai falta receso. Gracias. Moi ben. Señora alcaldesa, y en diante desta circunstancia, desta decisión de Unión por Cambre, en que estado levítico, semítico queda a súa proposta de alcaldía, que nós non acabamos de atopar acomodo dentro do regulamento orgánico municipal? É dicir, isto exactamente que é unha moción, isto é un rogo, isto é unha pregunta, é un propósito de año nuevo? Unión por Cambre xa se pronunciou, dixo que non admitía esta proposta. No, pero isto non presentou Unión por Cambre, Perdón. isto presentou vostede o pleno. Efectivamente, Vale, efectivamente. esta proposta. Si se aceptaba esta proposta de alcaldía, se trataría como moción. Si non aceptan, pasa a ser un rogo. Eu penso que xa o expliquei. Si non se acepta claro, entón, a moción de Unión por Cambre pasa a rogo e todo isto que presenta vostede, papel mollado, xa deixa de existir. Eu presento unha proposta, unha opción, unha alternativa, para tratala como moción. Unión por Cambre considera que non admite, Pero polo a tanto, proposta non está recollido E vai a defender vostede como proposta contra o rogo de Unión por Cambre? Pregunto, digo en serio, quero dicir, que eles agora transforman a súa moción en rogo. E no momento forma que sea oportuno. Perfectamente. Gracias. Moitas gracias. Pasamos á segunda moción de Unión por Cambre. Justificamos a ausencia, por favor. Sí, bueno, urgencia nos parece evidente, non? Estamos no verán, e, por lo tanto, o río Mero ten que estar en condicións suficientes e necesarias para ser usado. Con lo cual, creemos que non hai moito máis que decir. Gracias. Gracias. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Gracias, cando queira. En principio, decir que non nos parece correcto que usted nos boten unhas moralinas ao final dos acordos dos asuntos e nos teñamos que aguantarlos e que non podamos contestar neles cando se fan temas relativos. Cíñase a moción, señor concelleiro, comezamos. Gracias. Xa me ciño a moción, eh? Pero non parece correcto nunha presidencia, que ten que ser equitativa. Asunto: moción para instar a Aguas de Galicia a que leve a cabo as labores de mantenimiento e conservación do entorno do río Mero. O 27 de novembro de 2022, a Consellería de Medio Ambiente e Aguas de Galicia e Confederación Hidrográfica do Norte suscribiron un convenio de colaboración para a execución do proxecto de acondicionamento hidráulico do río Mero entre a presa de Cecebre e a súa desembocadura en A Coruña. Correspondía á Confederación a aprobación do proxecto de execución das obras, que foron financiadas pola Confederación Hidrográfica e por Aguas de Galicia. O 5 de xullo de 2017, a Confederación comunica á Consellería de Medio Ambiente que o 7 de xullo do mismo ano, do 2007, perdón, se realizou unha recepción das obras obxecto do convenio, manifestando que a partir da data da recepción resultaba a aplicación da cláusula octava do convenio, que decía: unha vez terminada a obra e recibida definitivamente, será entregada para o seu uso á Consellería de Medio Ambiente de Comunidade Autónoma de Galicia. O 19 de maio de 2020, a Consellería cedeu a Aguas de Galicia as obras para o acondicionamento, o mantenimiento, acondicionamento, mantenimiento e conservación do entorno. Mantenimiento e conservación que non estuvo facendo como correspondería, dando lugar á situación na que se atopa neste momento o entorno do Mero. A senda do Mero atópase actualmente nunha situación de abandono, tal como nos atopamos con especies arbóreas en mal estado, caídas fora do perímetro hidráulica, cunetas e moitos en mal estado. A maleza invadindo o espacio que usan a diario os usuarios, firmes defectos, mal estado de señalística e mobiliario. Cuestión aparte merecen os pontes sobre o río Mero, que se atopan actualmente todas pechadas, impedindo o tránsito habitual das personas que percorren esta senda de ámbito metropolitano. No estado actual do entorno do Mero, a consecuencia non se levar a cabo a obriga de conservar ao longo do tempo este espacio de interés cultural, paisaxístico, ecolóxico, que, como quedou exposto, corresponde a Agua de Galicia. O Concello debe facer entender a Xunta de Galicia que a situación actual deriva da deixadez da súa obriga de facer os traballos de mantenimento e conservación de todos os elementos executados no proxecto 2007 durante décadas. Por exposto, propoñemos ao Pleno instar a Aguas de Galicia a que execute de inmediato os traballos de mantenimento e conservación, é dicir, desbroce, reparación de pavimentos, elementos de mobiliario urbano, de señalización e postos de funcionamento das pontes que a día de hoxe se atopan pechadas. Comentar que esta cuestión xa se puso ao pleno ordinario de marzo de 2026 no mismo sentido. Como non se levou a cabo ninguna actuación, que volvemos a traerlo neste momento. Gracias. Gracias. Bueno, o paseo fluvial foi executado polo Estado e, en vez de transferirse ao Concello como paseo urbano, foi entregado á Xunta de Galicia. Isto limita a xestión que se pode Disculpe, facer. señora alcaldesa. Nosotros querríamos intervenir. Sí, pero yo estoy en la intervención de los 5 minutos del Partido Popular. Ah, vale, estás como. Claro. Este tema lo llevo yo. Gracias. O paseo fluvial foi executado polo Estado e, en vez de transferirse ao Concello como paseo urbano, foi entregado á Xunta de Galicia. Isto limita a xestión que se pode facer no entorno fluvial, limitando o seu uso, a obtención de subvencións e as axudas de outros organismos. A Consellería de Medio Ambiente transfería fondos ao Concello de Cambre para o seu mantemento ordinario. Sin embargo, o estado do paseo, sobre todo as estruturas, presentan graves deficiencias que demostran que non se atendeu en condicións, sufrindo un abandono alarmante. Coa inversión de 1 millón de euros, o paseo ponse ao día, asegurando as estruturas, pasarelas e acondicionando o paseo para solucionar a falta de mantemento acumulada durante todos estes anos. Esta inversión preséntase como transferencia definitiva ao Concello, tal e como se fan coas travesías das carreteras. Ponse o día antes da súa entrega, supoñendo o equivalente a máis de 10 anos de mantemento. Tras esta actuación e esta inversión, durante os próximos anos debería reducirse a algo sinxelo e pouco costoso. Aínda así, seguiríase dotando o Concello de 45.000 euros anuais para contribuir á transición hacia a xestión municipal. Esta é a proposta e a inversión de Augas de Galicia. Unha inversión moi necesaria que a día de hoxe nós non podemos levar a cabo. E con dita inversión nos aseguraríamos o estado óptimo e o cuidado do río Mero durante un mínimo de 3 ou 4 anos. Ademais, non hai que olvidar que non hai ningún paseo que sexa titularidade de Augas de Galicia, excepto este. Foi unha irregularidade de traspaso do Estado. Esta situación, silencio, por favor, esta situación nos limita e moito. Non pode ser que Medio Ambiente xestione un paseo cando non o fai en ningún sitio, ademais de condicionar a nosa competencia sobre o Mero. Augas de Galicia non son urbanistas, nin xestores de zoas urbanas, só xestionan zoas naturais. E o paseo é unha zoa urbana a efectos de conservación fluvial. O noso voto será en contra, xa que non vemos fundamento en esta moción cando hai unha inversión para o río Mero de máis d'1 millón de euros asinada e adxudicada pola Consellería de Medio Ambiente para Cambre. Inversión que esta corporación terá que decidir se acepta esta mellora tan necesaria para o noso río ou se a rechaza con todas as consecuencias, supoñendo un detrimento bastante maior ao noso patrimonio. Gracias. Alguna intervención? Alguna, no, alguna intervención? No. No, señor consejero, no está en uso de la palabra. El partido, 5 y 3, la primera intervención. Señor, no, yo estoy en los 5 minutos de la intervención del Partido Popular. Ahora, a continuación, va el Partido Socialista. Gracias, Socialista, perdón. Cuando quiera. Sí, buenos días, gracias. Simplemente quería matizar antes de empezar mi intervención que, claro, usted nos habla de forma jurídica de la moción, algo que nos pide a todos los políticos cuando intervenimos, y está hablando de un nuevo convenio que, si no me equivoco, corríjame si es así, todavía está pendiente de aprobar. Entonces, entiendo que no podemos vincular unas obras de mantenimiento de un espacio del cual tiene una competencia a un convenio que todavía está pendiente de aprobar. Dicho esto, continúo con la intervención. Nuestro grupo va a apoyar esta moción porque lo que está ocurriendo en el entorno del río Mero es evidente para cualquier vecino o vecina que pasee habitualmente por esta senda. Estamos hablando de un espacio natural, paisajístico y ambiental de un enorme valor para Cambre y para todo el área metropolitana. Pero también es un espacio que lleva años sufriendo una falta evidente de mantenimiento y conservación. Y aquí hay un punto clave en el que hay que dejar absolutamente claro: la responsabilidad del mantenimiento de este entorno no es del Ayuntamiento de Cambre, sino de Aguas de Galicia. Y esto no es una cuestión interpretativa ni discutible. Por tanto, no estamos ante una cuestión de voluntad política ni de falta de implicación municipal. Estamos ante una administración competente que tiene la obligación directa de conservar este espacio y que, sin embargo, viene dejando pasar el tiempo sin actuar con la diligencia que la situación requiere. Lo más grave es precisamente eso, la sensación de desentendimiento de una administración que debería estar encima del mantenimiento diario de este entorno y que, en cambio, permite que el deterioro avance hasta niveles que ya afectan a la seguridad. Por todo, la realidad está a la vista de todos: maleza invadiendo la senda, firme deteriorado, señalización en mal estado, mobiliario abandonado, muebles caídos o el riesgo evidente de caída, y puentes cerrados que rompen completamente la funcionalidad del recorrido. Y esto no es teórico. Este mismo fin de semana, entre Cela y Peirallo, se produjo la caída de árboles en mitad del paseo, obligando a dar aviso urgente para su retirada. Y lo cierto es que, si el mantenimiento estuviese en condiciones normales, este tipo de situaciones no deberían producirse. Y en este punto también queremos ser justos y reconocer que la alcaldesa actuó con diligencia cuando se le trasladó la situación este fin de semana, dando una respuesta rápida al problema. Esa capacidad de reacción inmediata es la que debería existir también a nivel estructural por parte de quien tiene la competencia de mantenimiento. Son situaciones que afectan directamente a la seguridad de las personas que utilizan este espacio. No hablamos solo de deterioro estético o de falta de conservación, hablamos de riesgos reales. Por eso, esta moción es razonable y lo que hace es algo tan básico como exigir que quien tiene la competencia la ejerza. El Concello de Cambre, el Gobierno de Cambre, tiene que defender a sus vecinos y reclamar a la Administración competente que cumpla con su obligación y exigirles, con ayudas europeas o sin ellas, que actúen de una vez sobre el río. Porque no puede normalizarse que una administración titular del mantenimiento mire hacia otro lado mientras el deterioro avanza. Por todo ello, vamos a apoyar esta moción y exigimos que Aguas de Galicia asuma de una vez sus responsabilidades, ejecute de forma inmediata los trabajos de limpieza y desbroce, la reparación del firme, la recuperación de mobiliario y la señalización y la reapertura de los puentes actualmente cerrados. Gracias. ¿Alguna intervención? Cando queira. Sí, gracias, señora alcaldesa, moi bo día a todas e a todos. Estou altamente sorprendida ou non, porque aquí a sorpresa, a nosa capacidade de sorpresa está superada, pero non. Que vostede este defendendo, o sea, que diga que vai a votar en contra, cando a Xunta fixo un desleixo total, que diga que non é competencia de Aguas de Galicia, pero como que non é. A canle do río é, a zona de policía é, logo, por tanto, o paseo é competencia de Aguas de Galicia. Pero Aguas de Galicia fai unha cousa moi chusta, que a todos os veciños e veciñas nos fai moita gracia, que beneficiar a Emalsa. O paseo, e si miramos de como foi deseñado este proxecto, veu complementario ao que quería Emalsa, que era unha canle donde lle suministra a auga á selva. Eso é así e sigue sendo así. Non houve ningún interés en manter ese paseo, pero si ven a competencia é da Xunta, quen ten que facer a vigilancia? A Xunta sí. Quen máis? Aparte dos veciños que avisamos se cae unha árbore, o Concello. Polos distintos gobernos, eh? Este é do Partido Popular, aí houbo de Unión por Cambre, e eu non vin a moitos policías vixiando o paseo do Río Mero. O que vin foi moitas cagadas de cabalos. Dende cando está permitido o uso de paseo dos cabalos cagando? Son animales. E as bicicletas? Está permitido o uso con tantísimas protestas que hai, pero bueno, si ahora xa non colle unha persoa, porque hai colas que che dan nos ollos, que vas a competir bicicletas con persoas en un espacio reducidísimo, reducidísimo. É dicir, nós creemos que por parte do Concello houbo un desleixo importante. É verdad que a Xunta é responsable, pero falou vostede de paseo urbano. Ese proxecto ten unha parte urbana, que aí foi onde se talou todo, absolutamente, como da ribeira do río, as árboles, que é da zona da Barcala hacia a desembocadura. Pero na outra parte, paseo urbano, por favor. Sexamos serios. Eso non é unha zona urbana. Ese é un paseo polo medio natural, que foi o que se pretendeu con este paseo. Nos imos a apoiar, por suposto, pode ser desta maneira e facémoslle unha suxerencia. Reconsidere vostede si quere estar cos veciños ou quere estar co seu partido dentro da Xunta, que foi quen non fixo nada. Este cos veciños, señora alcaldesa. Eu estou segura, si me mira un momento aos ollos, non me quere mirar. Estou segura que vostede me entende como veciña de Cambre. É que me entende. Eu sei, non. O que pasa é que está supeditada a unhas siglas. E sobre esas siglas van a levar a súa postura política. Recorden que eso fíxose para Emalsa. Emalsa non fixo a escala de peixes como así o demandamos dende o BNG, que se solicite e se faga por parte de Emalsa. Non fixo beira rúas sobre o muro da presa. E o que está cobrándonos aos veciños de Cambre o mesmo pola auga que os que viven na calle Panadeiras. Pero por onde pasa a auga? Por nós, temos que ter algún beneficio. Imos a votar a favor. Señora alcaldesa, reconsidere, por favor. Gracias. ¿Alguna intervención? Cando queira. Bos días a todas e a todos. Bueno, nós, neste caso, tamén vamos a votar a favor da moción de Unión por Cambre, porque mentres non este asinado un convenio que ao final se asina, sobre xa despois a posición de cada grupo, a súa exposición de motivos para votar a prol ou non dunha inversión de casi 1 millón de euros no Concello, que creo que desde o noso punto de vista vai a ser beneficioso, porque unha das principales problemáticas que temos no Concello é que, se non fora con diferentes gobernos, con la brigada de obras que se dedicou moitas veces a tirar as árboles que van caendo habitualmente, como explicaba a compañeira do PSOE, que informou a alcaldesa, nos a semana pasada dúas árboles, esta semana volvimos a informar incluso de ubicación. Hai que dicir que a brigada está a facer un traballo que non lle corresponde, por eso a motivación ou votar ou o sentido do voto a favor de mentres non hai convenio, se que o hai ao final ou non, a competencia de Aguas. Augas de Galicia. Por lo tanto, Augas de Galicia a estas alturas do ano debería de haber feito o seu traballo. Tamén dicir que desde o 2007 que se recepcionou esta obra hasta ahora, suscribíronse desde parte do Concello convenios con Aguas de Galicia para que o Concello asumira o mantemento do mesmo paseo fluvial. Por lo tanto, tamén o Concello é parte culpable de que nos seus convenios firmados, no momento que el tuvo competencia para manter as motas, os desbroces, as podas en altura, e as sinales, os mobiliarios e todo o que compete o paseo fluvial, o Concello tampouco o fixo. Cambre aprueba por unanimidad, es que na hemeroteca es maravilloso, el convenio con Aguas para el acondicionamiento del río Mero. Esto es julio de 2020. La Corporación Municipal de Cambre aprobó ayer por unanimidad un convenio entre el Concello y Aguas de Galicia para el acondicionamiento y mantenimiento del Mero. El gobierno remitió a la Xunta de acuerdo, estábamos hablando de un convenio por 4 años que Aguas de Galicia cofinanciará, perdón, con hasta 160.000 euros en cuatro anualidades, o sea, 40.000 euros al año. Por lo tanto, también el Concello tuvo culpa de que el paseo fluvial esté en este estado. No sé si nos queremos entender o queremos obviar que, sí, el primer punto, y creo que lo explicó bien la alcaldesa, es que esto se toma desde el principio. La competencia de algo de Cambre tendría que ser de Cambre, para que Cambre pudiera actuar sin necesidad de dar pidiendo permiso al papá mayor para que me des permiso para que venga de vuelta y retiremos el árbol. ¿Cuánto pasaría? ¿3, 4 semanas, un mes, 2 meses? Aguas de Galicia sabemos todos perfectamente que tampoco va a tener aquí un vigilante del paseo fluvial para ver cuándo caen o no caen los árboles. Por lo tanto, estamos a favor de la enmienda porque ahora mismo es muy necesario que se haga un desbroce y una limpieza para, sobre todo ahora que viene la época estival, se esté en buenas condiciones el paseo fluvial, sobre todo porque es el mayor atractivo turístico natural que tiene este concello. Defendemos también que la competencia debería de ser nuestra. Nos gustará más o menos, pero yo creo que sería mucho más efectivo, se podría mantener en mucho mejor estado del que está. No dependeríamos de nadie para tomar decisiones sobre lo nuestro, porque el río Mero es de Cambre, no es de la Xunta de Galicia, es de Cambre. Pero es de Cambre, de Cambre. Y los vecinos de Cambre y de la metropolitana que disfrutan a diario de este paseo fluvial. Por lo tanto, tampouco eximamos la culpa de porque aquí hubo bastantes convenios, 2017, 2020, que firman con Aguas de Galicia para que el Concello sea el que mantiene el paseo fluvial. Nosotros presentamos bastantes veces quejas referente a su estado, cuando el convenio era competencia del propio Concello. No se ha hecho nada en todo ese tiempo. Entonces, bueno, vamos a coger el toro por los cuernos, vamos a ponernos serios con este tema y vuelvo a repetir, el río Mero es de Cambre, no de Aguas de Galicia, ni de la Confederación Hidrográfica, ni de María Santísima. Gracias. Gracias. Unha intervención? Sí. Bueno, yo estoy seguro que si nosotros hubiésemos empezado este discurso, la señora alcaldesa nos hubiese parado y nos hubiese céntrense ustedes en el tema. Estoy seguro, estoy convencidísimo. Sin embargo, aquí se han largado por el tema del convenio y nadie ha dicho nada porque son ellos mismos los que se valoran y se mejoran el tiempo. Entiendo que tanto el PSOE como el Bloque pues están posicionados respecto de aprobar esta moción y entienden, por lo que han expuesto, por qué se hace esta moción, fundamentalmente. Por lo cual, creo que se adscriben a la moción y que están por aprobarla. Respecto de la alternativa, y voy a ser breve. Mire, señora presidenta, alcaldesa, en este caso, hay cuestiones que están claras. La competencia es de Aguas de Galicia, si eso no lo puede discutir nadie. Segundo, en marzo se ha presentado un escrito para que esto se llevase a cabo en ese momento oportuno, un escrito en ese momento oportuno que todavía teníamos tiempo de trasladar a Aguas de Galicia este asunto. ¿Se ha trasladado? Esa es la primera pregunta que voy a hacer. ¿Se ha trasladado este escrito a Aguas de Galicia para hoy poder exigirle por segunda vez esto? Me gustaría que en algún momento, si no puede ser ahora, que nos contestase a todos aquí si ese escrito se ha trasladado, esa moción. Porque igual no se ha trasladado y Aguas de Galicia no sabe nada. Y por lo tanto, pues hemos cometido un error. Por favor, que se vea ese tema. Entonces, Agua de Galicia tiene la competencia, eso es indiscutible. Aquí no estamos hablando de convenio, aquí estamos hablando de lo que estamos hablando, de que Aguas de Galicia este verano debería tener en condiciones en el ámbito del río Mero. Así de claro y de sencillo. Por lo tanto, por favor, póngase las pilas de cara a eso. Y ese tema de tenerlo en orden no significa solo los paseos, significa los paseos, los puentes y que todo aquel proyecto. En realidad es poner el proyecto al día para que sea funcional. Nada más. Eso es así de sencillo. El convenio, insisto, lo hablaremos. Señores de la Alternativa, mire usted, la competencia es de Aguas de Galicia. El río Mero, usted lo entiende como de Cambre. No es de Cambre. El río Mero, disculpe, disculpe, el río Mero va a seguir siendo de Aguas de Galicia. El río Mero, que es el río por donde va el cauce, más 5 metros a cada lateral, va a seguir siguiendo de Aguas de Galicia. Le guste a usted o no le guste a usted. Quiere usted hacerse dueño o no quiere hacerse dueño del río Mero. Eso es así. Segundo, los convenios que se han hecho con Aguas de Galicia, que nos parecen los más positivos, y entro en los convenios porque han querido ustedes, yo no quería entrar en los convenios, van a ser en las condiciones que prevea. Nunca hemos admitido el dominio de esa propiedad. Lo que hemos admitido es hacer una parte del mantenimiento que era exclusivamente de desbroces y mantenimiento de pavimentos por una cifra de 40.000 euros que nos daba, que seguimos diciendo que es poco, pero los puentes, las cartelerías y los mobiliarios no estaban dentro de ese convenio, ¿eh? Sencillamente. Pero insisto, el convenio vendremos otro pleno aquí y lo hablaremos, lo discutiremos y veremos si se aprueba o no. Hoy en día lo que se está planteando es arregle Aguas de Galicia para este verano, pongan al día el puente. Y eso es lo que estamos discutiendo, señor director, no otra cosa. Gracias. Gracias. Bueno, non hai ningún paseo, volvo a repetir, que sexa titularidade de Augas de Galicia, excepto este, é provocado, causado por unha irregularidade. Eso é a cuestión central. Segundo punto. Medio Ambiente transfería fondos ao Concello de Cambre para seu mantenimento ordinario. Solamente hai que darse unha volta polo paseo para ver o estado e a situación de abandono na que se encontra, por unha falta de atención e de responsabilidade con paseo do río Mero. E sobre o que di vostede, señora concelleira, de que si non estou ao lado dos vecinos ou que si non me poño, parécelle pouco estar cando teño unha inversión de 1 millón de euros para a recuperación do río Mero. Parécelle pouco estar cando hai outros concellos que se están reunindo co director de Aguas de Galicia pedíndolle e rogándolle que queren entrar dentro dese convenio e formar parte dese convenio. E probablemente, por desgracia, o vamos a perder esa inversión de 1 millón de euros por razóns políticas, cando eu traxa ese convenio aquí e o someta a aprobación. Parécelle pouco estar cos veciños cando eu aporto e busco esa inversión para a recuperación tan necesaria do río Mero e que nos axude a esa transferencia en condicións para asumilo como competencia municipal. Home, eu penso que aí non está sendo xusta, señora concelleira. Estou falando de unha recuperación total e íntegra de casi 1 millón de euros que non teño a seguridade e a tranquilidade de que isto vaya para diante. Cando hai alcaldes de outros concellos que lle están pedindo a Aguas de Galicia que, por favor, conten con eles para esa recuperación e para esos arreglos, esos arranxos, perdón. Gracias. É unha intervención? Cando queira. Gracias, buenos días. Bueno, yo aún no estoy buscando la palabra convenio en esa moción, no lo he encontrado. Usted saca continuamente lo del convenio. Convenio, como bien dijo Juan, se discutirá en su momento. No, no creemos que sea el momento ahora. Que el millón de euros se va a perder, bueno, es muy discutible porque se podría tranquilamente ese dinero traer y arreglar el río Mero. Usted habla de que el río Mero esté transferido a Aguas de Galicia, se ha usado por irregularidad del Estado. Bueno, no sé quién lo transfirió, casi seguro que PP no fue, pero bueno. Luego estamos en que Unión por Cambre no hizo lo que tenía que hacer, no arregló el río, por eso ahora está así. Y bueno, siempre lo mismo, como se hizo malas cosas y es que se hicieron, pues entonces nos tenemos que aguantar. Yo quería dejar muy claro qué es lo que este gobierno del PP, formado por cuatro consejeros, va a votar en contra. Y me gustaría que me escuchara. Y es muy clarito lo que se propone, es instar a Augas de Galicia a que execute de inmediato os traballos de mantemento e conservación, é dicir, desbroce, reparación de pavimentos, elementos de mobiliario urbano de sinalización e posta en funcionamento. das pontes que a día de hoxe se atopan pechadas. Que no se está pidiendo nada extraordinario, se está pidiendo que desde este gobierno y apoyado, y debería de ser así, por los 21 miembros de esta corporación, se inste a Augas de Galicia, por eso es una moción, a que arreglen cómo está el río Mero. Que ustedes voten que no, lo que implica es que están ustedes dispuestos a hacerlo. Va a ser este Concello el que haga los desbrozos, la reparación y todo lo que pone. ¿De verdad le va a decir usted a los vecinos que vota en contra de pedir a Aguas de Galicia que haga su trabajo? Aquí no estamos hablando de nada político, nada partidista, esto es más de derechas, de izquierdas, del centro, no, no. Esto es, el río Mero está mal, ¿estamos todos de acuerdo? Sí. El río Mero hay que intentar ponerlo mejor, ¿estamos todos de acuerdo? Sí. Señores, votemos que sí a instar a Augas de Galicia a que haga su trabajo. Es tan sencillo como eso. Pero, sin embargo, el PP, el gobierno, el PP va a votar que no a pedir a otra instancia que haga lo que tiene que hacer. Sinceramente, me quedo abraiada. Gracias. ¿Alguna intervención? Moitas gracias, Maribel, pola verba abraiada. Abraiada estou eu. Porque o que fai a señora Teresa é como amenazarnos. Non máis sensación, estou a pistoliña de plástico desas das feiras, pim, porque a ver se non se vai a aprobar o convenio. Pero como non se vai a aprobar o convenio? Que estamos desexando todos participar nel, claro, que as nosas aportacións para melloralo. Por exemplo, nós propuxemos que vostedes aceptaron zonas de baño. Eu aprendín a nadar no río, e hai aquí algúns veciños que tamén. Estamos vivos de milagro, pero aprendemos aí. Dani tamén. E a día de hoxe, por unha cuestión que a veces a administración é moi cuca, sácanse aí uns regulamentos que non pode haber zonas de baño. Como que non pode haber zonas de baño? Si o que se pide é unha zona que este máis ou menos limpa para que a xente poda sair do río e secarse na toalla e que o río este máis ou menos en esa zona que xa é fondura de voto en condicións. Pero a señora alcaldesa ven aquí a ameazarnos. E alégrome moito que o Partido Socialista se sume a mí como en este momento relatora do BNG. Por qué? Porque é inconcebible que ela non se sume coa veciñanza. Vostede non vai quedar mal, mire. Vostede explícalle o seu interlocutor do PP e dille, mire, eu aquí véxome moi apretada e teño que ir co meu pobo. E eu asegúrolle que lle van a dar o visto bo. Estou segura. Por outra banda, queremos tamén apuntar sobre o tema dos desbroces, que xa o trouxemos en outras ocasións, cuidado. Este é un río con un paseo que non é urbano, que é un paseo natural, e os desbroces, si se fan a eito, sin ter en consideración que hai cantidade de aves, mamíferos, mustélidos, que están vivindo en esas zonas. Hai que facelo con cuidado. Eu pido sempre, pero cada vez que vexo aos señores das desbrozadoras, bótome a tremer, porque realmente non teñen ningún tipo de consideración e van a seguir facendo exactamente igual, aínda que eu a veces vou e pídolles, por favor, que deixen algunha zona sin desbrozar esas sillas para que poidan vivir aí os animais. En definitiva, señora alcaldesa, estamos todos a prol, creo que de todos, menos vostede. Por favor, faguen un guiño aí aos seus compas, un guiño de ollo, e voten tamén. Gracias. A intervención. Sí, gracias. Nada, brevemente para acabar, porque yo creo que ya está todo bastante explicado. Sea o no sea competencia del Ayuntamiento, creo que sí que es obligación de vigilar, como dijo Marita en la primera intervención, vigilar y denunciar, porque al final pasa por el río, pasa por las carreteras, aunque no sea competencia nuestra, no podemos dejar que tengamos baches en los que te cae hasta la rodilla, ¿no? Y después, por rematar, porque parece ser que alguien en la vorágine de sentirse ofendido cada vez que se menciona algo del pasado, No escucho bien. La primera frase que dijo Manuel fue que íbamos a votar a favor de esta moción. Entonces, bueno, por recalcarlo, por si alguien tenía dudas en... Como igual que yo antes interpreté mal una frase, pues a lo mejor alguien interpretó mal el discurso, pero por si había dudas, nuestro voto va a ser a favor. Gracias, señor intervención. Sí, porque toca cerrar a proponente y, por lo tanto, brevemente. No, no tenemos dudas de que van a votar ustedes a favor porque lo han dicho. Somos un poco sordos, pero hasta ahí hemos llegado, estamos cerca. No tenemos dudas, solo hemos hecho matices. Mire, señora alcaldesa, yo creo que deberían que, tanto el PSOE como el Bloque, que a veces tienen cierto pudor, y disculpadme si les molesta, es así, en mencionar que esta moción está presentada en Unión por Cambre. Se tiran con globos, pues esta moción está presentada en Unión por Cambre, por lo tanto, también podrían meternos en sus conversaciones, que no pasa nada. De vez en cuando podemos concebir que estamos de acuerdo. No hay que tener pudor para hacerlo. Y tercero, entonces sabemos que se va a aprobar, creemos que debe de rectificar el Partido Popular, que estuvo muy bien la presentación de la ley que estuvo muy bien planteado. Y me gustaría, señora alcaldesa, que cuando venga el convenio, que siga usted insistiendo en el término irregular, porque le vamos a preguntar que lo justifique. Que justifique este tipo de expresiones a las cuales está usted acostumbrada a plantear en este pleno, irregular, ilegal, etcétera, etcétera, sin poner ninguna justificación, porque le pediremos que lo justifique. Muchas gracias a todos los que han votado y nada más. Gracias. Bueno, antes da votación quero decir, ou quero aclarar que aquí todos votamos por coherencia e con un sentido determinado. O voto sempre ten un sentido determinado. Entonces, claro, votar a favor de algo que eu xa teño asignado e adxudicado con unha inversión presentada. Vamos a ver. Silencio, silencio. O convenio está en intervención. Cando teño o informe, no momento que teño o informe vou presentar. Pero se eu xa teño unha inversión asignada para todo eso que pide Unión por Cambre, por que vou a votar a favor? Eu creo que hai que ter un criterio, un sentido do voto. Son cosas diferentes. Non son cosas diferentes, porque o que trae aquí Unión por Cambre é algo que eu xa levo anunciado, que xa teño asignado e adxudicado por Augas de Galicia, donde inclúe, perdón, silencio, donde se inclúen todas esas actuacións que Unión por Cambre pide. Por lo tanto, o sentido do voto é o que é, por coherencia. Por coherencia, se hai unhas actuacións asignadas e designadas polo Concello de Cambre con unha inversión de máis de 1 millón de euros, o que non ten sentido é que Unión por Cambre me pida esas actuacións cando xa están recollidas e aprobadas para ser executadas en Cambre. No, por parte de Aguas de Galicia, por parte de Aguas de Galicia. No, por parte de Aguas de Galicia. Señora concelleira, se eu cando traio o convenio desa inversión dun millón de euros deste pleno, desta corporación non sale a aprobación, vamos perder esa inversión e a levarán a outro concello. E a levarán a outro concello. Penso que xa cada un que teña o seu criterio, non, se pasamos a... No, silencio, no tiene la palabra, no tiene la palabra, señor consejero, no tiene la palabra, no tiene la palabra, pasamos a... Está condicionado el voto. No, perdón, non se confunda, señor concelleiro. Pasamos a... Vostede pode expoñer, explicar o que considere. En cambio, cando outra parte di algo que non a vostede non lle gusta, pois sale por aí, sale por aí. No. Coherencia, coherencia, señor concelleiro, coherencia. Vamos a pasar ás votacións. Votos da moción de Unión por Cambre sobre o río Mero. Perdón, alcaldesa, unha cousa, que non escoito unha cousa. Dixo que o convenio xa está en intervención. Está en intervención. Llegó ayer a intervención. Señor concelleiro, dúbida da miña palabra? Sí, alguna vez podo, sí. Alguna vez podo. Por que non se dirixe a min en vez da señora? No, dixo, no. Pero esa aclaración lle fago eu, señor concelleiro. Entonces está poñendo en entredicho a miña palabra. No, pero vostede me ten que preguntar a min, que dirixe este pleno son eu. Que dirixe este pleno son eu. No. Non vou discutir, non vou discutir. Eu preguntei se Señor estaba en concelleiro, vamos a intervención. guardar as formas. Pasamos ás votacións. Votos a favor da moción de Unión por Cambre sobre o río Mero, cando queiran. Abstencións. Votos en contra. En pleno aprobado. Votaron en contra os concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do Partido Popular e o resto dos concelleiros e concelleiras aprobaron. Gracias, continuamos. Pasamos ao punto 3, parte de información, control e fiscalización. 3.1, informes do equipo de goberno. 3.2, dación de conta das resolucións da alcaldía, concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local adoptados coa delegación da alcaldía. E xa entramos na parte de rogos e preguntas. Empezamos cos rogos, moi importante, don Goteiga. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Antes de comenzar con os rogos, se vostede me permite, porque eu o tema da votación en pleno nun asunto da alcaldía xa tiña preparado. Quere saber cales son as responsabilidades de votar en pleno algo que lle corresponde á alcaldía? Teño aquí, se quere saber, podo ler. Me permite? Non, empezamos cos rogos. Non me permite ler. Vostede preguntou antes. Comenzamos cos rogos, señor Vale, moitas gracias. Gracias por a súa xenerosidade. Nas pasadas comisións informativas, o señor Concelleiro de Economía e Facenda afirmou, contestando unha pregunta do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, que a débeda actual do Concello de Cambre ascende a 8.887.531,01 euros. O Goberno Municipal está realizando pagamentos a proveedores utilizando a fórmula do REC, fórmula que non apoiaban como método válido para pagar cando estaban na oposición. O mesmo Goberno que fai caso omiso dos acordos plenarios, como do pagamento da débeda ao Edar de Bens, que malia ter sido aprobado en pleno, aínda nin tan siquera se informou, e a débeda segue medrando, o que levou a institución ao xulgado. Pregunto, vai seguir pagando vía REC ou por fin van sacar a fórmula máxica que tiñan vostedes na oposición? Por todo isto, rogamos que o Goberno Municipal do Partido Popular axilice os trámites do informe sobre o pagamento da débeda do Edar de Bens e artelle os mecanismos necesarios para pagar a proveedores e reducir a débeda actual que semella non deixa de medrar. Moitas grazas. Se acepta el ruego, en cuanto tengamos la liquidación del ejercicio 2025, podremos abordar el voto electrónico. Gracias, continuamos. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vimos de coñecer polos medios de comunicación que o Goberno Central apremia ao noso Concello para pagar as facturas ás empresas. Perdón. Isto é máis ben unha pregunta que un rogo, señor concelleiro. Non, porque é un rogo. Está pedindo explicacións sobre o procedimento. Sí. Eu entendo como un rogo, por iso fixen como rogo. Por suposto, vostede é a presidenta e vostede é a que decide. Eu valoro como unha pregunta, señor concelleiro. E o día ahora non podía dicir antes, pregunto, é que vostede decidiu o martes isto. Chego a tempo, quero dicir. Non, vostede está sempre a tempo, pero eu que non estou a tempo de modificalo son eu. O fai no apartado da pregunta, señor concelleiro. Non, me parece fenomenal, moitas gracias. No, entón non podo tratarlo como rogo, non? Non, eu considero que é unha pregunta. Vale, moitas gracias. Continuamos. Gracias, bos días de novo. Pasamos ao rogo, xa que se non se nos aceptou a moción. O Servicio de Axuda no Fogar constitúe unha prestación esencial dentro do sistema público de servicios sociais, destinada a garantir a atención de persoas en situación de dependencia ou vulnerabilidade, favorecendo a súa permanencia no domicilio ou o mantenimento da súa autonomía persoal. O Servicio de Axuda no Fogar foi aprobado inicialmente no pleno do día 30 de xaneiro de 2025 mediante a validación dos pregos e do expediente de contratación para a súa licitación pública. Este novo prego incorporaba 22 melloras orientadas a reforzar a calidade asistencial, a estabilidade do servizo e a protección das condicións laborais do persoal auxiliar. Entre as principais medidas incluíanse unha maior coordinación coas familias e persoas usuarias, máis garantías na continuidade da atención, limitación da rotación do persoal, melloras na formación e na prevención de riscos laborais, así como protocolos específicos para situacións de especial dificultade. O documento tamén introducía avances en materia de organización e dereitos laborais, como control das áreas de traballo, a dotación dos medios materiais e uniformidade, recoñecementos médicos, medidas contra o acoso laboral e a delimitación clara das tarefas que corresponden ao servizo, co fin de ofrecer unha atención máis segura, digna e profesionalizada. Posteriormente, a adxudicación do contrato foi levado ao pleno do 23 de decembro de 2025 polo actual goberno do PP, adxudicándole o contrato á empresa Protección Geriátrica 2005 SL. Nas últimas semanas, este grupo municipal ten recibido numerosas queixas por parte de persoas usuarias e familiares do servizo, queixas presentadas nos registros municipais, redes sociais e medios de comunicación, nas que se poñen de manifesto diversas deficiencias no seu funcionamento, queixas relacionadas coa organización e prestación do servicio por parte da empresa concesionaria. Entre as principais incidencias Continúa. Entre as principais incidencias destaca a continua modificación dos horarios previamente establecidos, alterando de maneira significativa as rutinas das persoas usuarias, provocando situacións inaceptables como levantar, pasear e dar o almorzo á 1 ou ás 2 da tarde. Adiantar excesivamente as ceas ou deitar os usuarios moi cedo para mantelos durante longos períodos na cama ata a seguinte atención. As familias denuncian tamén unha evidente falta de coordinación e comunicación coa empresa, os incumprimentos nas visitas que deben realizar os domicilios, así como o trato recibido cando presentan reclamacións, chegando algunhas familias a sentirse amenazadas supostamente coa retirada do servizo. Tamén denuncian o excesivo número de auxiliares que van a semana ao domicilio. O prego di 4 por semana, excepcionalmente poderían chegar a 6. Repito, excepcionalmente, non normalmente. En algúns domicilios chegan a 10 semanalmente. Denuncian ademais incumprimentos do prego de condicións ao incorporarse auxiliares en formación previa nin acompañamento nos cambios de persoal, así como deficiencias na prestación do servizo, coa presencia de traballadores sen uniformidade ni material básico de protección. Familias e usuarios cuestionan tamén a organización do servizo e a preparación dunha parte do persoal, sinalando causas de auxiliares que non realizan determinadas tarefas ou non prestan correctamente o servicio por non poder coller pesos, por exemplo, ou prestan atención de maneira apresurada e pouco profesional, chegando incluso a abandonar o domicilio antes do tempo establecido. Ao principio do servizo desta empresa comunicaronlle que ían facer unha zonificación para evitar desplazamentos excesivos e aforrar en tempo. Isto negan algúns auxiliares, din que en ocasións aínda fan máis quilómetros que antes e se moven no transporte público, pola que a paciencia que se lle pediu á empresa, aos usuarios e ás súas familias por este motivo non está para nada xustificada. A maiores de todas estas circunstancias que están a vivir os usuarios e as súas familias, o día 7 de maio as familias reciben unha carta onde a empresa lles comunica que de maneira puntual esa fin de semana o servizo prestarase únicamente o tempo imprescindible destinado á realización de tarefas básicas e indispensables de atención persoal e cobertura de necesidades esenciais porque non teñen persoal. A insuficiencia de persoal da empresa adxudicataria non pode trasladarse ás persoas usuarias como causa de limitación ou suspensión do servizo, a tratarse dunha cuestión organizativa e contractual allea á ciudadanía beneficiaria. Sabemos que ao final a empresa corrixiu este tema e se cumpriu o servizo o 96% e ao 4% reducción á familia, pero a carta chegoulle e non é normal que lle cheguen estas cartas. Todas estas situacións están xerando un importante malestar entre as persoas usuarias e as súas familias, que reclaman unha mellora urxente na organización, coordinación e calidade do servizo de axuda no fogar por parte da empresa adxudicataria. Así mesmo, constátase unha situación de especial dificultade no Departamento Municipal de Servizos Sociais, derivada da falta de cobertura de baixas e vacantes do persoal técnico, cunha sobrecarga de traballo debido á insuficiencia estrutural do persoal. O Grupo Municipal de Unión por Cambre considera necesario deixar constancia de que estas deficiencias non poden ni deben atribuirse ao personal técnico municipal que desenvolve o seu traballo nun contexto de elevada carga asistencial e con insuficiencia de medios humanos, senón que responden a unha falta de planificación, xestión e control por parte do Goberno municipal, ao que lle responde garantir o corrente funcionamento dos servicios públicos da súa competencia. O Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia xa puxo en coñecemento desta alcaldía por medio de dos escritos a necesidade de cubrir a traballadora social que marchou deste Concello o 4 de xullo de 2025, destacando a súa preocupación pola sobrecarga do persoal actual municipal. Tamén recordamos que ahora hai outra traballadora social de baixa está sen cubrir. O Servizo de Axuda no Fogar encádrase nun marco xurídico que recoñece e garante dereitos esenciais das persoas en situación de vulnerabilidade cunha atención social de calidade. A Lei 31/2026 de Promoción de Autonomía Persoal e Atención ás Persoas en Situación de Dependencia establece o dereito das persoas que non poden valerse por si mesmas a recibir apoios públicos que lle permitan manter a maior autonomía posible. Pola súa banda, a Lei 13/2008 do 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia regula o sistema galego de servicios sociais como un dereito da cidadanía, orientado á prevención, á atención das situacións de necesidade, á promoción da inclusión social. Así mesmo, a Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, atribúe aos concellos competencias propias en materia de prestación de servicios sociais, especialmente en relación coa atención inmediata a persoas en situación ou risco de exclusión social, así como a xestión de servicios comunitarios básicos como o servizo de axuda do fogar. Polo tanto, rogamos Reforzar de maneira urxente o Departamento de Servicios Sociais mediante a cobertura das baixas e vacantes existentes do persoal técnico con persoal de mesma cualificación profesional e instar o Goberno do PP a garantir unha supervisión efectiva e continuada do cumprimento do prego e condicións do servizo de axuda no fogar e, no caso de detectarse incumprimentos por parte da empresa adxudicataria, adopte as medidas oportunas previstas no prego e na normativa vixente, incluindo, se procede, a apertura dos correspondentes expedientes de seguimento ou sancionadores e, por suposto, facilitar a esta corporación información sobre a situación realizada. Gracias. Gracias. Bueno, xa o dixen antes, eu volvo a decir agora, somos os 21 que estamos aquí, sentados como os que somos responsables deste contrato. Somos os responsables, todos os que estamos aquí, a corporación, de adoptar as decisións, perdón, o órgano responsable de contratación é o Pleno, non é a alcaldía. Quen toma decisións de actuación sobre a empresa é o Pleno, non é a alcaldía. Eu, pola miña parte, xa expliquei no pleno extraordinario da situación do SAF e as medidas que iba a tomar, e así o fixen e así o estou facendo. Pedín informes exhaustivos de control e supervisión, entre eles sobre as reunións trimestrales e mensuales, si se levaron a cabo e o resultado das mesmas. Un informe sobre a xestión das altas novas que poidan ir xurdindo. Un informe sobre unha listaxe na que consten as persoas usuarias dos servicios, as franxas horarias de atención e os auxiliares asignados. Un informe sobre os proxectos de intervención, algo clave na prestación do servizo. Un informe ou unha confirmación sobre a comunicación de calquer modificación do servizo con antelación suficiente, motivando os cambios e co previo consentimento da responsable municipal. Unha confirmación de que a empresa dispón dun local no término municipal de Cambre, así como os medios materiais, técnicos e persoais suficientes para eficaz prestación do servicio. Un informe sobre as melloras en axudas técnicas que deben estar a disposición de uso dende o primer día do contrato. Un informe donde se solicita copia do regulamento de funcionamento e informe sobre que se cumpre co indicado e sobre a cláusula 27, esa tan controvertida, donde xenera, digamos, unha problemática importante na atención dos nosos usuarios, tamén quero e fixen hincapié donde nos fagan unha relación, unha listaxe anonimizada dos usuarios con indicación do número total de auxiliares que foron asignados a cada usuario por semanas. Tamén desde esta alcaldía solicítase a confirmación dos sistemas de control de asistencia do persoal a través dun dispositivo móvil que conteña unha aplicación específica para o escaneo de códigos QR. E, sobre todo, en relación á cláusula 19 do PECAP, comprobar se a documentación foi requerida e está presentada en tempo e forma e se no expediente consta informe da responsable do contrato asegurando o cumprimento desta cláusula. Polo tanto, desde este grupo de goberno xa estamos actuando, xa estamos tomando medidas, xa reforzamos o departamento con persoal, xa mantuve reunións co xerente da empresa, xa mantuve reunión co coordinador da empresa, xa me reunín cos funcionarios do Departamento de Servicios Sociais, xa recibín a usuarios afectados, xa pedín informes exhaustivos como aquí acabo de expoñer, xa a semana que ven voume reunir ca responsable municipal e o comité de empresa e sigo moi de cerca este servicio e atendendo e prestando toda a atención posible habida e por haber. Entón, bueno, creo que, como xa o expliquei no pleno extraordinario, a situación do SAF, por que estamos así, e cal é a raíz do problema, e tamén expliquei que iba a tomar medidas inmediatas, e aquí o estou expoñendo, pois claro, pois realmente non entendo esta actuación porque traen esta petición independientemente de que todo que sea controlar e supervisar, aí temos que estar todos, todos, todos. Pero eu entendo que Unión por Cambre me apremie ou me exixa si eu non fixera absolutamente nada, se non hubiera tomado cartas no asunto e se non tuvera actuación sobre esta situación que para min é máis que alarmante. Pero con todo isto que estou facendo, e con todos estes informes que estou requerindo, porque non se poden tomar medidas inmediatas. Eu non podo coller, ojalá, Ogallá poidera, escoitando os usuarios, coller de mañán, sancionar a empresa, resolver o contrato e darlles esa garantía, esa cobertura que necesitan que teñen dereito. Ogallá poidera, pero non poido. Non poido. Eu teño que recabar unha información, teño que recabar unha documentación, teño que levar a cabo unha investigación con lupa, da prestación do servicio, e unha vez que eu teña toda esa información e cos informes pertinentes dos técnicos responsables e correspondentes, é cando nós, o Pleno, esta corporación, que é o órgano competente, poderemos tomar medidas, ou ben sancionadoras ou ben resolutivas. Pero eu, a día de hoxe, evidentemente, eu o rogo, yo admito no sentido de que vaya por diante todo control e toda solución. Pero tamén quero decir que o órgano competente é o Pleno. Eu podo impulsar actuacións como estou impulsando. Eu podo requerir informes, podo supervisar e podo vixiar moi de cerca o que se está facendo. Pero quen realmente ten que tomar unha decisión é o Pleno. Somos os 21 que estamos aquí. Eu, a miña parte, a estou facendo. Ogallá poderá dar unha resposta inmediata, por desgracia non podo. E os usuarios están padecendo unha situación da que todos nós tamén somos responsables por impulsar un contrato que naceu torcido, e todos o sabemos. Naceu torcido e non sei como acabará. Pero neste momento, as armas que temos son esas: vixiar, comprobar e os informes nas mans decidir que vamos facer con esta empresa. Si cumpre, si non cumpre, si hai que sancionala ou si, polo contrario, hai que resolver o contrato. Isto é o que hai. Gracias. Podemos. Dígame. Bueno, quería decir que a resposta. Ay, perdón, a que me colei. Ay, perdón, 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 perdón. Pero non se tamén es un Cando queira. Perdón. Gracias. Bueno, en primer lugar, no sé si levantarme a aplaudir estos gestos entusiastamente por todo su gran trabajo. Sinceramente, es increíble todo lo que está haciendo usted por el SAF y por servicios sociales. Es impresionante que, teniendo en cuenta que desde aquí incluso nos hemos tenido que enfadar para que usted sea consciente del problema de servicios sociales, que no paraban de quejarse, que no paraban de decir aquí tenemos, o sea, perdón, necesitamos ayuda, que tenían carteles incluso reclamando esa ayuda, por cierto, carteles que les han indicado ustedes que quitaran. Ahora, de repente, usted pide mil informes, pide explicación de todo. Sinceramente, estamos, bueno, es que de verdad, estoy por levantarme a aplaudir. Aparte, luego es curioso, porque esto no se pudo presentar como moción, porque se insta al gobierno a que hagan ciertas cosas. Sin embargo, usted nos da un papel, con propuesta de alcaldía, donde se solicita que le pidamos a la responsable del contrato una serie de actuaciones que entendemos que eso es instar al gobierno a que le pida a la responsable. Porque nosotros no le podemos pedir a la responsable, es una de las funciones de la alcaldía, pero sin embargo usted lo pone aquí. Y si esto es aceptado, entonces podría ser una moción. No entendemos muy bien según de qué palo se mire, qué es moción y qué es ruego. Pero bueno, lo importante, es cierto que todos sabemos que hay muchísimos problemas, cada vez están saliendo por desgracia más. Es verdad, y yo sí creo que somos todos responsables de ese contrato, porque es un contrato que se trajo a pleno y es un contrato que se aprobó. No todos dieron que sí, pero nadie dijo que no. Entonces sí creo que todos somos responsables. Entonces vamos a intentar, o es lo que se está pidiendo en este ruego moción, o lo que yo interpreto, o el Partido Socialista interpreta que se está pidiendo, es que no volvamos a cometer los mismos errores. ¿Verdad? Que usted puede decir, es que se hizo mal antes, vale, de acuerdo, pero no volvamos a hacerlo mal. O sea, desde el primer momento cortemos todo aquello que no se esté realizando de forma correcta. Que las sanciones tienen que venir al pleno, lo sabemos, pero para eso hay que hacer una serie de pasos. Y bueno, evidentemente, los está haciendo usted todos en esta última semana. Porque antes de esta última semana, aquí no se sabía nada. Aquí no había problemas. Servicios sociales estaba atendido. Y luego también nos gustaría saber desde el Partido Socialista si las delegaciones de servicios sociales han cambiado. Ya no hay delegación, ya no lo lleva la concelleira y ahora lo lleva la alcaldía también. Es algo también importante para saber exactamente quién está llevando servicios sociales. Entonces, bueno, nada, simplemente apoyar esta no moción ruego y decir que por favor, no cometamos los errores que se cometieron en el pasado. Pero no vale de nada decir, es que no se hizo esto. No, vamos a solucionarlo porque es un problema muy importante, muy grave, que afecta a personas muy vulnerables y que necesita que esto se resuelva sin que nos estemos tirando los trastos por la cabeza. Muchas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, señora alcaldesa, dentro do BNG, cronolóxicamente, estamos dentro dunha competencia autonómica, Xunta, Partido Popular, que transfire de maneira certeira aos concellos. Isto é importante para fixar o marco do contexto dunha problemática que, dous, ven arrastrada no Concello de Cambre non só do actual contrato, sino de contratos anteriores, e que nós entendemos que non é, polo tanto, achacable a un outro grupo político, sino que, de certa maneira, e nós o decimos así, é responsabilidade, caramba, do conxunto da corporación. Para tres, dicir que a partir de aí, vostede é alcaldesa presidenta do Concello de Cambre, vostede preside unha xunta de goberno, e moitos concelleiros e outros grupos políticos non estamos nesa responsabilidade. Por tanto, por favor, deixe vostede de tirar a persona ou intentar, na medida do posible, mediante unha especie de tinta de calamar, pois confundir o personal. Por qué? Porque vostede, na miña intervención, quere enterrarnos en informes. Informe, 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 informe. Non somos aí ben claro. Pero que esos informes non son para a oposición, nin son para o pueblo de Cambre. Eses informes son para vostede. Porque vostede estaba desinformado. Porque nós do Bloque Nacionalista Galego podemos recoñecer a vostede, caramba, pois o xenio, a rabia, o ímpetu por intentar solucionar un problema unha vez o coñece. Pero a responsabilidade súa, e o recoñeceu neste pleno, e algo que lle honra, es que usted non tenía ni idea de la magnitud del problema de servicios sociales. Entón, nós estamos de poderosísimamente atención, entrando en xuño do ano 2026, que vostede, entre tantos informes, non entende facer un informe que tenía que ser do seu puño e letra para explicarle a esta corporación como funcionou a Concellería de Servicios Sociais dende o momento no que vostede chegou á alcaldía. Porque vostede mesma recoñeceu que non lle chegaba, que non estaba informada da realidade, da gravidade, da magnitude das necesidades do servicio de axuda no fogar, que poderíamos seguir así, tutti quanti, en multitud de problemas da área de servizos sociais. Para eso non hai responsabilidades, para eso non hai informes, para eso non hai indagacións, para eso non hai absolutamente nada. Hai única e exclusivamente palabras vacías. Mira, comentábamos antes aquí un pouco en serio, un pouco en broma, que ás veces cando chega o ano novo, pois nos facemos unha serie de propósitos, pois perder kilos, ou calquer que quere deixar de fumar, ou beber menos, ou ir ao gimnasio, ou mellorar no inglés. E vostede nos trouxo aquí esta proposta da alcaldía que eu non podo deixar de pasar en alto, que é verdadeiramente dicir, un canto a non se sabe que. Solicitar ao responsable do contrato a realización da avaliación, faga o que vostede é alcaldesa, exigir á empresa adjudicataria o cumprimento estricto das condicións do contrato, faga o que vostede é alcaldesa, solicitar ao responsable do contrato, fale vostede que é responsable do contrato, que é a Consellería de Servicios Sociais, que é lo que se non lo hace. É dicir, a que nos ven vostede con esta declaración de principios de año nuevo? E logo xa, formar un grupo integrado por un representante de cada grupo municipal, bueno, sí, las comparsas del carnaval, oiga, de verdade, é dicir, que isto non é nin medianamente serio. Por qué? Porque o Concello de Cambre ten unha institucionalidade fixada en base ás súas comisións de goberno, en base ás súas xuntas de voceiros, en base ás comisións municipais, en base ao pleno municipal, onde podemos falar absolutamente de todo e nos creemos honradamente que non é o momento de engadirle a isto todavía maior burocracia si realmente hai unha vontade de actuar con transparencia nesta cuestión. Vostede foi valente para unha cuestión que, mire, vou dicir, abrimos un momento o bloque, non temos que dicirlo porque é a realidade das cousas. Nós somos prácticamente o único grupo que lle puxo obxeccións a este contrato. E nos creemos que o traballo, pois, no funcionariado, pois, moitas veces é millorable e non participamos de ningún tipo de proceso de beatificación nin cousa parecida, porque toda obra humana é lóxicamente millorable. Pero nos chama poderosísimamente a atención como vostede ten un problema de visión sesgada onde só ve determinados problemas e non ve determinados outros a hora de tentar buscar solucións. Nos consta, e así o decimos e lle felicitamos, que usted se ha puesto las pilas con esta cuestión. Pois póngase todas as pilas para que non quede un lecto en mitad do traballo. Por favor, nós dicímoslo públicamente, a maiores de pedir unha interpretación, xa non vou dicir máis laxa ni xenerosa, pero sí, caramba, máis aberta, do que son rogos e mocións, e ter incluso o detalle de avisar con anterioridade os grupos propoñentes de se alguna desas cuestións vai decaer, non nos veñan ustedes aquí a proposta de alcaldía ao pleno para que la alcaldía haga lo que tiene que hacer. Pues hágalo, hágalo, gánese su pan, y nosotros, en la medida de lo posible, pues felicitaremos. Pero de verdade que estas non son maneiras. E insisto, seguimos a espera de que nos explique como funciona a día de hoxe a área de servicios sociais do Concello de Cambre, porque entendemos que nin vostede o acaba de saber moi ben. Bueno, sobre eso contestarlle que efectivamente chegará ese informe para saber o estado actual e a situación de servicios sociais, porque aparte do centrado no SAF, sí quero saber a realidade e a verdade de servicios sociais. O coordinador de funcións foi unha das primeiras cuestións que lle plantexei: por que pasa en servicios sociais, cal é a realidade e a verdade, para poder abordalo, para poder tomar medidas. E eso darei, cando teña ese informe, o presentarei aquí e entre todos decidiremos cal é a solución a servicios sociais. Pola miña parte, e a miña labor e a miña obligación é impulsar todas as medidas que tengo ao meu alcance para evitar e solucionar, pois, esta para mí é unha traxedia, é un fracaso como órgano político. Para mí é un fracaso, que nos vemos todos involucrados. E a única maneira é buscando información, sabendo a realidade e actuando en consecuencia. Non temos outra. Ogallá poidera, volvo a repetir, ogallá poidera aos usuarios darlle unha solución agora mesmo. E que deixaran de padecer a falta de atención e o servicio precario que están recibindo. Volvo a repetir, por unha mala decisión e unha mala xestión política. Que eso todos temos que asumilo. Pero, cal é a solución? Vixiancia, control, supervisión, medidas conxuntas, que eu vou traer aquí e vou a expoñer e todos decidiremos cal é o camiño a seguir. Pero con informes e datos. Sin informes e datos eu non podo actuar, e vostedes o saben. Sin informes e datos eu non, e sin estar basada nos informes como si había na anterior empresa, en Alalba. En Alalba sí había informes demoledores donde pedían e exixían a sanción da empresa, incluso a resolución do contrato, e non se fixo nada en ningún momento. Cada factura que se pagaba a esa empresa, as habilitadas nacionais recordaban a necesidade de expedientar e sancionar esta empresa, e nunca se fixo nada. Agora, como ben din vostedes, pois chego un pouco tarde da situación de servicios sociais, eso, bueno, o podo someter a criterios que non é lugar para explicar, pero no momento que eu son consciente, e non pola vía directa, e non pola vía directa, pero sí son consciente, porque aquí teño que decir que en Unión por Cambre sí foi, digamos, pediu que eu actuara de forma inmediata. Foi cando eu realmente pareime a valorar a situación e dixo: "Caramba, aquí me estou perdendo algo". E foi desde ese momento cando tomei medidas e cando actuei, que ao mellor chegaron un pouco tarde. Bueno, tamén sobre a empresa anterior nunca chegaron. Nunca chegaron. E había motivos legais de sobra para que esas medidas chegaran. E nunca chegaron. Eu ao mellor cheguei con un certo retraso, pero estou aquí, e estou adoptando medidas, e estou solicitando informes, e estou reuníndome con que me teño que reunir, e estou a pie de cañón. A pie de cañón, que é a miña función. É a miña función. Pero se ustedes fixeron o seu trabajo hai 6 meses, cando xa estábamos a punto de poder ser. Eu pido a palabra. Bueno, Pero non lles otorgou. Gracias. Pido a palabra. O noso que pedimos é que se actúe dos problemas actuais. Vostedes o pedían cando nos estábamos aquí gobernando. É o seu traballo e a súa responsabilidade. Queremos esos informes, por suposto, para a nova corporación. E que a proposta que nos presentou, pois, é xa como un chiste, como dixo o compañeiro, non? Despois fala de reunións donde estemos unha parte política. Donde está a Lei de Protección de Datos aí? As reunións teñen que ser técnicas, eso tamén está arreglado. É que é increíble, aí xa está a concelleira para informarlle a vostede, é que non entendo onde hai unha lei de protección de datos aí. Unha pregunta nada máis, duda vostede da responsabilidade e da profesionalidade do equipo de servicios sociais? Gracias. Perdón, si dubido? Sí. En que momento dixen eu plantexei aquí unhas dúbidas? Eu dixen que vou recabar a información necesaria para saber cal é a situación actual e real de servicios sociais. Iso foi o que dixen. Eu creo que non dá lugar a outra interpretación. Creo que eu poderei facer as preguntas que considero oportunas, non, señora alcaldesa? Eu Igual que vostede fai as súas. Eu aclararé, señora concelleira. Gracias. Gracias. Bueno, continuamos. Non nos quedou claro por que non exerce as súas competencias a concelleira delegada. Cal é o motivo? É de enfermedad ou hai outros motivos polos que non se ocupe da súa concellería? Porque estas concellerías van minguando, asumindo a señora alcaldesa, que xa terá bastante, e cobran por elo, pero os concelleros que van menos valorando, baixalles o salario ou traballar menos. É unha pregunta que non se nos clarexou. Por outra banda, non é responsabilidade de todos, do BNG no, que xa criticamos, tivemos unha reunión aí, presentáronsenos o documento e nós xa manifestamos as nosas dúbidas. Así que será de quen sexa. Nosa non, señora alcaldesa, non asumimos esa responsabilidade. Pode contestarnos por que a concelleira non se ocupa? É unha decisión da alcaldía. Ante unha situación crítica extrema, esta alcaldía se pon frente. Gracias. Continuamos. Pero se le han quitado la delegación. No, pois non, pero hai un esforzo da alcaldía. Entendo que isto tamén virá por a falta de información que vostede dixo que tiña de todos os problemas que había e non eran trasladados por parte da concelleira. Señora concelleira, eso non ten relevancia aquí. Non ten relevancia. É o tema que estamos a tratar. Vostede decía que non estaba informada da problemática. O relevante é a situación e as medidas que se están adoptando. Pero se había unha problemática e a concelleira non lla trasladaba ao concelleiro, o señor Vázquez, que tamén tiña comunicacións, aí terá responsabilidade. No momento que non se tome medidas, entonces sí, pida explicacións, pero as medidas se están tomando e as explicacións se van dando. É o que realmente importa neste caso. Gracias. Continuamos. Gracias. Sí, eu solo quería decir... Solo quería decir que nos centremos no presente, que deixemos o pasado, porque o presente é onde necesitan as persoas que están a axuda. Ti usted acaba de decir de que cando lle chegou a información, Unión por Cambre informou, entonces consideramos de que usted lle chegou a información de que os servicios sociales estaba mal por a Concellería de Asuntos Sociales, e chegou por aquí en pleno. É a pregunta que acaban de facer. Entón, é moi extraño que usted non tuvera información de como estaban os asuntos sociales, cando por fora témonos todos. Me parece extraño, e a mí me gustaría a concluir é que, por favor, se centren no presente, que solucionen os problemas que hai agora e deixen cuestións do pasado. O pasado está, as persoas que non están xa non están, e, por favor, centrémonos nas persoas que o necesitan actualmente. Gracias. Gracias pola súa intervención. Continuamos. Pasamos aos robos do Partido Socialista. El Consorcio da Mariña dispone de un servicio específico de recogida de cartón puerta a puerta dirigido al sector comercial, precisamente para facilitar la gestión de residuos de los negocios, evitar la saturación de los contenedores vecinales y garantizar el correcto reciclaje del material. Sin embargo, en la zona de la Costa de la Tapia, que sepamos, este servicio no se está prestando de manera adecuada. Como consecuencia, numerosos comerciantes se están viendo obligados a depositar cajas y embalajes en los contenedores de uso ciudadano o incluso en la propia vía pública. Esta situación está generando malestar entre vecinos y comerciantes debido al desbordamiento de los contenedores y a la mala imagen que provocan la zona. Pero además existe un evidente problema medioambiental, ya que cuando el cartón permanece durante horas o días en la calle y se moja por la lluvia, pierde sus propiedades y deja de poder reciclarse correctamente. Lo más preocupante es que, según se les ha trasladado a varios comerciantes, el motivo por el que no se realiza correctamente la recogida puerta a puerta es que es difícil aparcar en la zona. Resulta difícil entender que sea la justificación para no prestar correctamente un servicio que el Concello está pagando al Consorcio das Mariñas. Por todo ello, rogamos al Gobierno que inste de manera urgente al Consorcio das Mariñas a revisar, corregir y garantizar el correcto funcionamiento del servicio de recogida de cartón puerta a puerta, asegurando el cumplimiento de las frecuencias y horarios de recogida, y evitando así tanto las molestias vecinales como el deterioro del material reciclado. Gracias, buenos a todos y a todas. Por supuesto que aceptamos el ruego, ya se dio trasladado al consorcio para que haga un correcto funcionamiento. Gracias, continuamos. Rogo número 2. Gracias. El comedor del CEIP de Milo alegou que lleva años funcionando en unha instalación provisional tipo barracón que non ofrece unas condiciones dignas para el alumnado. No estamos hablando de una cuestión estética ni de pequeñas incidencias. Hablamos de una instalación con importantes deficiencias, goteras, problemas de conservación y un evidente deterioro acumulado tras años de provisionalidad. Ese es el problema, que lo provisional se ha convertido en permanente. Creemos que ya no basta con poner parches o realizar arreglos puntuales cada poco tiempo. Después de tantos años, el alumnado del CEIP, Emilio González López, merece contar con comedor en condiciones. Por eso, aprovechando y dado que este gobierno presume en numerosas ocasiones de su buena relación en contacto directo con la Xunta y con el director territorial de Educación, entendemos que ya va siendo hora de utilizar esa interlocución, para reclamar algo tan básico como un comedor nuevo para este centro educativo. Y mientras tal solución definitiva no llega, el mantenimiento de las instalaciones recordemos que corresponde al Concello. Así que, como mínimo, rogamos al Gobierno que actúe de manera inmediata para solucionar las deficiencias existentes, sobre todo las goteras, especialmente las goteras, y problemas de conservación, y que al mismo tiempo reclama de la Xunta una solución definitiva para el comedor del CEIP, López. Gracias. Hola a todos, gracias. Sí que somos conscientes que las condiciones en las que se encuentra el comedor son ampliamente mejorables, desde luego que sí. Por lo tanto, aceptamos el ruego, gracias. Se me permite unha cuestión. Está, bueno, medianamente relacionada con este rogo, pero quería deixar constancia como vocero do BNG do cambio na delegación territorial de ensino da Xunta de Galicia tras a xubilación do señor Indalecio Cabana Leira. Quería deixar constancia pública de que este señor, a ollos do BNG, foi un auténtico indeseable, unha persoa total e absolutamente inhumana, con tropecentas mil necesidades que houbo durante anos, concretamente no Concello de Cambre, e, bueno, pois, coño que ten acceso á xubilación e que será un home feliz, que sexa, e que teña tempo abondo a pensar na cantidade de persoas as que, en todo o público, e moitas veces por razón xa non ideolóxica, sino persoal, lles jodeu a vida a moitas familias sin atender a criterios nin económicos, nin políticos, nin absolutamente nada. E porque moitas veces, pois bueno, esta xente, en fin, xubílase con columnas en el periódico, pouco menos que loando non se sabe que, porque neste caso non hai absolutamente nada que loar, e que saiban este impresentable que no bloque de Cambre e en Dani Carballada ten un inimigo todos os días da súa vida porque faga falta, porque é un ser total e absolutamente delicado. Gracias, continuamos. Sí, gracias. Ante las recientes declaraciones sobre el funcionamiento interno de las distintas áreas municipales, este grupo considera ineludible que se asuman de forma expresa las responsabilidades políticas derivadas de la gestión del equipo de gobierno. El correcto funcionamento do Concello non pode atribuirse únicamente a dinámicas técnicas e administrativas. Aquí quiero hacer un paréntesis en el ruego, porque para algunas cosas son políticas y para algunas cosas son técnicas. Aún al principio del pleno se dejaba entrever un poquito la falta de experiencia por la interventora accidental, pero sin embargo aquí sale una nota de prensa que yo desde aquí públicamente le quiero agradecer el gran trabajo que está haciendo, porque Cambre reduce la deuda pendiente a proveedores en un 75% en apenas 3 meses. Me imagino que esto será el interventor accidental y no el grupo de gobierno, me imagino. Entonces, Quiero señalar, el correcto funcionamiento del Concello no puede atribuirse únicamente a dinámicas técnicas y administrativas, sino que también depende de forma directa de la dirección, coordinación y control ejercidos por los concelleiros y concelleiras con delegación bajo la responsabilidad última de la alcaldía. Por ello, rogamos a la señora alcaldesa que nos informe por escrito de las actuaciones concretas que va a poner en marcha para evaluar de manera objetiva, rigurosa y sin excepciones el grado de cumplimiento de las funciones de los concelleiros y concelleiras delegados, así como de los asesores legales, especialmente en aquellos casos en los que se hayan producido retrasos reiterados, falta de impulso político, bloqueo en la toma de decisiones o deficiencias graves en la gestión de los expedientes, así como de las consecuencias que se vayan a producir en caso de que esta evaluación sea negativa. Viene muy bien este ruego porque, bueno, se ha pedido explicaciones sobre el tema de las competencias que habla la señora alcaldesa o de servicios sociales. Entonces, también se ha acogido, se ha atribuido la alcaldesa un cambio sobre las competencias de los consellos escolares, que la consellera tampoco va, igual la alcaldesa. Entonces creo que este informe vendría muy bien para que nos aclararan todos qué competencias tiene cada concelleiro, alcaldesa, asesores, etcétera, etcétera. Muchas gracias. A ver que me quede claro, ustedes queren unha relación detallada do traballo que desempeñamos cada concelleiro? Sí, porque actualmente no sabemos exactamente qué labor realiza cada concelleiro, la alcaldesa las tiene todas, ¿no? Pero bueno, queremos saber también qué se está dedicando cada concelleiro y asesores. Vale, muy bien. Vale, será proporcional. Gracias. A todos los por favor. Gracias. Pasamos aos rogos do BNG. Cando queiran. Moitas grazas, señora alcaldesa. Como non quedou grabado, xa que non tiño o micrófono aberto, pedir que se nos dé traslado, como sempre, as comunicacións a todos os grupos políticos. O noso primeiro rogo foi tratado e retratado, pero quero seguir retratando. Era un pouco longo, pero era para non necesario. Diante da situación insostible do servizo de axuda do fogar, no SAF, o Grupo do BNG presentou un rogo nas pasadas comisións informativas que hoxe traemos a pleno, que é o órgano onde a transparencia vital cara á veciñanza. Nós, cando veu a pleno a proposta da aprobación con esta empresa, como xa manifestei antes, expuxemos as nosas dúbidas sobre o documento porque observamos que era unha copia disfrazada da anterior. Tentóusenos vender como unha fachendosa redacción que melloraba moitísimo o anterior, cando, obviamente, non era certo. Non cabe dúbida alguna que as empresas que dan este tipo de servizos fano como un negocio. Pero non todo vale para encher os petos. Como grupo político soñaremos con un servizo que sexa dado polas administracións competentes e asumido polas mesmas. Sorprendeunos que a señora alcaldesa manifestara que non tivo ningún tipo de solicitude para xuntarse coa coordinadora do servicio. Pero máis nos sorprendeu que se a funcionaria responsable non a reclama, ela, que era coñecedora da situación, ou debera selo, entre outras cousas, polos informes da concelleira delegada, tería que ser a que tomase a iniciativa de ter esa xuntanza coa coordinadora para a solución. Así, o Partido Popular, que é que dirixe neste intre a Galiza, está dando un servizo miserable, onde non asume nin o que lle corresponde legalmente, obrigando así as administracións locais a baleirar as súas arcas para non deixar desprotegidas aos seus cidadáns. Galiza invirte un 20% menos que a media do Estado en atención á dependencia. E mirade que no Estado estáse sempre a criticar a financiación que hai. Pois aquí, nós, de campeones, un 20% menos. Se a isto lle sumamos a desatención que desde os distintos gobernos de Cambre se fixo deste servicio, temos un retrato en branco e negro que sofre quen máis o precisa. Temos todos impresa na nosa memoria a xente que ven aos plenos para que lles poñamos cara contando e demandando a triste situación na que se atopan. É moi difícil esquecer o drama que están a sofrir cando hai medidas para evitalo, e deberá ser difícil dormir en conciencia para quen ten na man as ferramentas ou a solución. Avergóñanos especialmente este problema, anóxanos por ser do sector que é, e a carraxe case nos impide ter a educación de plantexarlo con rigurosidade. Estaremos sempre cos máis desfavorecidos que ven como día tras día lles van quitando dereitos ou dándollos encollidos. Lembrar que somos unha poboación envellecida, pero lonxeva, e a xuventude pásase, inevitablemente. Polo tanto, este problema estará aumentado no futuro se se segue con esta cortedade de miras, ou mellor dito, con estas políticas neoliberais que nos amordazan. Prioridade nacional. Esa frase de Vox, agora asumida polo Partido Popular, cando a meirande parte das traballadoras e traballadores deste servizo son persoas que viñeron de outro país. Como nós en tempo fomos tamén emigrantes, porque os de aquí non queren facer esa tarefa. Traballadores e traballadoras que sofren tamén as consecuencias deste negocio xeriátrico, pero que sen eles non se podería dar. Polo tanto, a nosa solidariedade con este colectivo, como non pode ser de outro xeito. Traemos de novo hoxe a pleno, como corresponde en áreas da transparencia, como mencionei antes, este mesmo rogo, onde esperamos que, a máis de aceptalo, nos indiquen as medidas que se tomaron desde fai unha semana. Ahora a señora alcaldesa xa mencionou, e como non lo vai a pasar tamén por escrito rapidamente por correo electrónico, xa estamos informados. E que nos garanta, así me gusta que vos riades un pouco porque estes plenos son un auténtico coñetazo, que nos indiquen as medidas que se tomaron desde fai unha semana e que nos garanta que por fin toman as medidas que deberon tomar de inicio. Polo tanto, e reiterando, solicitamos que ao abeiro das leis se tomen todas as medidas legais precisas coa empresa contratista que está claramente incumprindo as condicións do contrato, así como ter o contacto serio e riguroso co Departamento de Servicios Sociais para así mellorar un servicio básico para a xente vulnerable. Moitas gracias. Por suposto, señora concelleira, máis que aceptado. Gracias. Agradezo moito que sexa aceptado e que vexo a necesidade por parte da alcaldía de asumir o que a señora concelleira titular non pudo facer. A ver se así. Segundo rogo. ¿Puedo decir algo? Sí. Bueno, usted comenta lo de la última semana. Yo desde hace 8 o 9 días curso baja médica, con lo cual mis competencias se han quedado delegadas en la alcaldía. Gracias. Gracias, continuamos. O perigo que están a sufrir as crianzas no noso concello polo mal estado das instalacións dos parques infantís deberá ser unha das maiores preocupacións do goberno local. Dende logo, para o BNG así é. Xa non falamos do que son rapazas e rapaces discriminados por non poder ter un lecer axeitado no lugar onde vivimos. Non. É que calquer día temos unha desgracia causada polo estado lamentable en que se atopa a meirande parte dos parques, sobre todo urbanos. Teño que decir que o de Cecebre aínda está algo decente. Temos pouquiños nenos e, lóxicamente, está menos desgastado. E non vale con facer, e isto é importante, unha remodelación total, como está plantexado para algúns deles, senón manter o nivel de seguridade como corresponde. Non vale con contestar a todo que está o contrato en redacción, que está en intervención ou dormindo nun caixón. Hai ferramentas para manter en estado de salubridade, higiene e seguridade os elementos dos que estamos a falar. Chegado a este punto, onde non imos enumerar os diferentes parques coas súas eivas, basicamente temos toda a zona do Temple que Non sei como non se manifestan máis, porque, a verdad, non teñen a donde ir esas crianzas. Demandamos pola boca da cidadanía solicitando que con carácter de urxencia para manter a seguridade dos parques infantís do noso Concello se proceda á revisión dos mesmos, arranxando os elementos que supoñan un perigo e non proceder simplemente á precintaxe dos mesmos. Gracias. Bueno, aceptamos o rogo como debe ser, porque é unha situación que a mí me preocupa moito, unha situación alarmante, pero aquí as opcións ou as solucións que temos son dúas. Por un lado, no orzamento, na partida de inversións, vai unha relación de todos os parques infantís para seu arranxo, con unha inversión indicada, e se non, se os orzamentos non saliran adiante, a segunda opción que temos é, a través da liquidación, con contratos menores, ir arranxando un por un. Un arranxo inmediato é rápido, non é fácil porque son xogos, estruturas que requiren dunha empresa especializada para seu arranxo, o sea, non o podemos facer a través da brigada. Por ese é o gran problema, que necesitamos de empresas especializadas na conservación e o mantemento destos elementos. A opción, xa o digo, ven nos orzamentos, que hai unha partida de inversión para os parques infantís, mentras non deamos licitado o contrato de parques infantís, ou senón a través da liquidación con contratos menores, que estou mirando, por exemplo, o contrato de Popeye, si me pode entrar, me entra dentro un contrato menor, e dada a situación alarmante, porque xa houbo varios nenos que se cortaron e se lesionaron, pois a situación creo que valorándoa, pois pode estar máis que xustificada, non? A hora de tomar medidas urxentes e de poder solucionar. Bueno, a título pois de decir que a semana que ven xa empeza o Francisco Rodríguez, o arranxo do Francisco Rodríguez, por fin. Gracias, continuamos. Sí. Si me permite, Sí. intervención, me permite o BNG participar no seu rogo. Isto non o trouxemos antes porque foi esta semana cando me interpelou un veciño de maneira, pois, moi educada, pero moi preocupado polo mal estado que ten un muro perimetral da Horta do Cura. Que estaba moi preocupado por o perigo de cascotes e incluso o perigo de algún neno a unha vivenda anexa. Segundo el, xa o puxo en coñecemento tanto do Concello como de Patrimonio. Pediría, xa lle digo, non o trouxemos de outra maneira porque foi esta mesma semana, hai unhas horas, que por unha cuestión de seguridade se tomen cartas no asunto, que se faga unha actuación urxente, sexa a que sexa, por suposto non son eu quen ten que decidilo, pero por lo menos un valado de seguridade como se fixo na plaza de Enrique Piñeiro, que estiveron aí meses e meses, e que por favor se actúe rápidamente, que non tiñamos que lamentar un accidente. Moitas gracias. Moitas gracias, tomamos nota. Continuamos. O fío aínda do rogo anterior, a ver, a min extráname que con carácter de urxencia non se podan facer actuacións sin chegar a un contrato. Porque estamos falando, hai varios nenos que xa se cortaron, moitos non nos levan directamente para non correr ese risco, entón, as fórmulas que vostede plantexou parecenos ben, pero non solucionan o que plantexamos. Estamos con algo de carácter urxente, é dicir, se cae un árbore na estrada, non hai que facer un contrato, non? Sí. A ver, eu creo que... Bueno. Con carácter urxente, mire, señora alcaldesa, si se poden esas situacións que son graves. O noso terceiro rogo, dende que chegaron ao goberno e antes, cando eran oposición, vostedes, o goberno do PP, demandaban que se traballara nos contratos pendentes de redacción, dando prioridade a aqueles que son esenciais. Non hai que describir o que son esenciais. Sobre esta denominación de esencial habría que facer matices, pero o certo é que algúns son máis que outros. Pero o que sí vemos e veremos como os festexos seguirán como prioridade esencial, evidenciando que é unha tentación para moitos gobernantes. que o fan a base de pan e circo. Dende o BNG observamos atentamente a que este goberno, aínda sendo das antípodas do noso ideario político, repense esta situación, dando efectivamente prioridade a todos aqueles contratos pendentes ou en redacción para que se senten as bases dunha boa administración, ocupando o funcionariado no esencial para as sociedades. Folga decir que hai contratos que se fixeron por funcionarios deste Concello que non eran esenciais. Temos varios exemplos, haberánse de facer máis para o verán. Polo que solicitamos que por parte do Goberno Municipal se lle dé absoluta prioridade, como ademais así o reflexa sempre a señora secretaria. Sempre. Prioridade á contratación dos servicios esenciais, pero eso debe de ir tapado, non leo. Se lle dé absoluta prioridade en manter os servicios básicos mediante contratos en vigor, dando as directrices oportunas ás traballadoras e traballadores responsables, priorizando a calidade de vida do noso Concello. Moitas grazas. Gracias. Sí, con respecto a esto, con la incorporación reciente en las últimas semanas de nuevo personal técnico, en este caso de ingenieros para el Departamento de Obras y Servicios, pues esperamos acelerar la redacción, corrección o actualización de los pliegos de los servicios básicos. Ya se van a mandar para informar los pliegos de limpieza de edificios municipales ya corregidos y actualizados. Esperamos que en los próximos días tener el de zonas verdes y jardines y continuar así con el resto de servicios básicos del ayuntamiento, que por supuesto, pues para poder redactarse, corregirse, actualizarse, necesita el personal. Con dos nuevos ingenieros que se acaban de incorporar, esperamos un tercero más, un tercero en junio, pues se espera ya acelerar la elaboración, la redacción y luego posterior fiscalización de todos esos pliegos. Se aceptaron. Se aceptaron. Perdón, o tema das fochancas vai haber xa alquitrán con area para botar por aí, porque estamos esperando. Sí, con respecto a ese contrato, ese segundo contrato de suministro de la brigada, en el caso concreto del aglomerado para el poder ser utilizado por la brigada municipal, estamos con la adjudicación, requiriéndole la información correspondiente a la segunda empresa porque la primera no cumplió con los requisitos que se le habían requerido. De información. Gracias, continuamos. Moitas gracias. Terceira, segunda pregunta, pode mirar. Sí, pero luego no. Bueno, pero aproveitaba a profesión para estar acompañando. Vale, gracias, continuamos. Alternativa. Sí, gracias. Bueno, en primer luego procedemos a retirarlo, ya que es casi una copia del que presentó el bloque. Lo que sí aprovechar para pedir, como dijo Marité, que al final que no esperemos a los presupuestos, ya que están por venir, estamos a ver si se aprueban o no. Y después, en caso de que se aprueben, se publican, pues, se publica, nos ponemos después del verano y es mucho tiempo para mejoras que en este caso, bueno, entiendo parques que están hablando mal, muchos es un desastre, por decir otra palabra, pero hay muchos que con pequeños parches se podrían arreglar. Entón, bueno, procedo ao segundo ruego. As Gameras é a única área recreativa do Concello pública e pouco concurrida, entre outros motivos porque o seu estado é sempre bastante lamentable, motivo para rogar que se realicen as actuacións pertinentes para dinamizar a contorna das Gameras. Gracias. Gracias, por suposto. Claro que aceptamos o que se pode facer. Gracias. Continuamos. Perdón, señora alcaldesa, é que ese parque a mí cranéame absolutamente desde que o coñecín. É un sitio estupendo. Sí. Por que estupendo? Sí. Eu creo que non está publicitado para que a xente saiba que pode ir aí a pasar o pipa, pero sempre está así. Queda noxo. O sea, vai dar vostede publicidade e prioridade para telo, porque ademais estará na calendarización de desbroces, non? Sí, dille que si a cabeza non o creo. Gracias, continuamos. Sí, gracias. Continuando un pouco con el ruego, vamos facer unha actualización de certos aspectos relacionados co apartado de turismo na página web, xa que a praia entre Pontes efectivamente resulta un pouco insultante para a persoa que pode achegar ese espacio, quizás buscar outro nome, pero designar praia. chama un pouco a atención. As gamelas está incluído, sería interesante que estivera o parque mantido. Roteiro sen sinalizar ni manter, exemplo claro do PRG 17, que leva moitos anos de abandono sen mantener. Sen sinalizar, isto é por poñer os exemplos. Gracias. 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 Por supuesto que aceptamos el ruego, por supuesto. Bueno, ya hemos dado aviso para su respectiva actualización. Vale, gracias. Continuamos, pasamos ás preguntas de Unión por Cambre. Dígame. Creo que se deciden máis plazas. Esto. Creo que se deciden máis plazas de aparcamento para discapacitados ou persoas de pouca mobilidade no centro de saúde, para mellor comodidade dos pacientes con dificultade de mobilidade. Moitas gracias. Continuamos. Perdón. Ten outro. Sí. Ah, son dous. Perdón, quixera facer unha intervención ao respecto dese... É rural. Eu vou utilizar a lingua oral. Espere, que non terminou. No, perdón, é solamente respecto dese rogo que nos levamos pedindo en varias zonas, pero efectivamente no centro de saúde pois fan moita falla. Insisto en que se poñan en todas partes, como na biblioteca, que sigue sin ela. Gracias. Un segundo, por favor. O segundo é o raíl que está no Ponte da Rocha, no que pasa por encima da autovía, Sí. Está nun estado lamentable, cheo de óxido que pode causar accidentes e grandes problemas de saúde. Rogo se trasladan á Diputación, a inspección e arranxo de dito raíl, de forma inmediata. Moitas O a quen que corresponda, pero que o que inspeccionen e que tomen unha decisión que teñen que realizar. Moi ben, moitas gracias. Ahora sí pasamos ás preguntas de Unión por Cambre. Non ten Unión por Cambre. O rogo 2 pasa a pregunta. Sí. Moi ben, cando queiran. Moitas grazas. Diante da continua inacción do Goberno Municipal do PP con mal estado das bibliotecas municipais do noso Concello, preguntamos: cando se vai solucionar o problema da filtración de auga da Biblioteca Xavier do Campo? Espero que a resposta sexa diferente a última vez, que se tomara alguna medida. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a ver, somos contactados con el presidente da comunidad, como ya se dijo en su momento. Hemos hablado antes de ayer con la empresa que lleva, bueno, que tiene el tema de edificio asegurado problemas da terraza. Correo de que se me remitió el 27 de mayo, o hace un par de días, es que la empresa se encuentra coordinando la situación para que, de acuerdo con su agenda y las condiciones meteorológicas lo permitan, pueda iniciarse las obras, con lo cual para la privatización se llevará a cabo este verano atendiendo a las condiciones meteorológicas. Estaremos muy pendientes que se siga. Gracias. Gracias. Continuamos. Pregunta número 2. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Esta era a pregunta que, bueno, que vostede entendía que non era un rogo, era unha pregunta antes. Gustaríame saber cando se vai respostar a nosa pregunta oral das comisións informativas, xa que non tivemos ningún ano do Valero. O sea, que preguntar cando se vai respostar, se non poden dicir tamén. Vimos de coñecer polos medios de comunicación que o Goberno Central apremia ao noso Concello para pagar as facturas ás empresas. Poden explicarnos a que procedimento se terá que someter o noso Concello e como vai influir na nosa veciñanza e nos servicios que se prestan? Moitas gracias. Sí, el Ayuntamiento de Cambre ha sido incluido en este listado de entidades locales que de manera obligatoria tienen que acudir a este procedimiento de pago a proveedores del año 2026. La inclusión de este mecanismo lleva pareja pues, el cumplimiento de una serie de plazos y de requisitos, como presentar con fecha límite 5 de junio la revisión de las obligaciones pendientes de pago a través de la plataforma de gestión de la agencia tributaria. En este caso, pues, serían las facturas pendientes que se pueden incluir en este procedimiento de pago y está el Departamento de Intervención llevando a cabo el procedimiento oportuno. Ya. No, es que... Perdón, que eu preguntei se nos poden explicar o procedimento e que consecuencias vai a ter. Eu agradezo que me lea o que pon na páxina web do Concello, perdón, do Concello da Agencia Estatal de que é que propón o Ministerio de Facenda, perdón, pero pedíamos, si é posible, si teñen a ben, dar unha explicación un pouquiño maior, máis alá do que pon nas dúas primeiras páxinas da web do Ministerio de Facenda. Moitas gracias. Señor conselleiro. Como ya le he dicho, el procedimiento a seguir en estos días es recabar todas las facturas necesarias a incluir y a presentar junto con cubrir los datos necesarios en las plantillas y modelos correspondientes ante la agencia tributaria antes del 5 de julio. Gracias. Continuamos. Ten que mirar menos. Continuamos. Pasamos ás preguntas do Partido Socialista. Grazas. A este pleno trouxéronse varias iniciativas solicitando a convocatoria do Consello Escolar Municipal. A resposta do Goberno, a través da súa concelleira delegada de Educación, foi: se convocará, pode ser, a finais de maio. Pero a realidade é que o Consello Escolar Municipal leva anos sin convocarse, ata o punto de que boa parte dos seus integrantes xa nin sequera pode formar parte do mesmo por causa da representación, xubilacións ou finalización dos seus cargos. Dificilmente pode convocarse un órgano que na práctica nin sequera está actualmente constituído de forma válida. Por tanto, a pregunta é moi sinxela. Que pensa convocar exactamente este goberno? Ou é que o problema está en que aínda están a intentar descubrir en que consiste o Consello Escolar Municipal? Gracias. Gracias. Como bien dice usted, lleva años sin convocarse, por lo cual hai que actualizar os datos dos integrantes que compongan el Consello Escolar Municipal. De todas formas, es inviable, y digo inviable, que se pueda convocar antes del próximo inicio escolar. Y se barajan fechas el primer trimestre del curso 26-27. Gracias. Gracias. Continuamos. Pregunta número 2. Na pista cuberta do CEIP Porto Faro existen varias tapasoltas no firmamento desde fai xa bastante tempo. E non estamos a falar de algo que o Concello descoñeza, pois nos consta que se avisou en reiteradas ocasións, tanto de xeito oral como por escrito, se que ata o momento se actuase para solucionar o problema. Estamos a falar de elementos situados nunha zona utilizada diariamente por menos familias e persoal do centro. Se un deses elementos termina desprendéndose completamente, o risco de provocar un accidente grave é evidente. Cando pensa este goberno actuar e reparar esta situación? Ou van esperar a que algún neno ou adulto saia ferido? Señora conselleira. Contestaré por escrito. A ver, vamos a ver. A nos pedides que presentemos... Perdón, contesto. Vamos a ver, perdón. Vamos a ver, é un tema que sí que nos preocupa, pero que non podemos levar a cabo porque a brigada non ten os cursos necesarios para poder reparar esas chapas. Entón, que solución ou que opción lle vexo eu? Así máis rápida. Cando se inicien as obras do Porto Faro das tuberías, e cando veño o director territorial, voulle plantexar si me pode asumir ese arranxo, porque a min vaime levar tempo porque teño que contratalo, xa que a brigada non podo facelo, vaime levar tempo. Entonces, como naquela reunión, na reunión co director, si me dixo que non dispoñía de partidas presupuestarias grandes, pero sí tiña uns cartos que podía xogar ou podía dispoñer si eu lle presentaba ou lle pedía arranxos que non foran moi costosos. É a opción, a primeira opción que eu me plantexo. Como estas obras, as das tuberías do Porto Faro, incluso tiñan previsto en comenzalas antes de que acabara o curso, no momento que comecen, eu chamo o director, na súa visita, aproveito para plantexarse esta incidencia, este problema, que nos a corto plazo non podemos resolver. Si vou pelear, porque a ver si o director asume este arranxo, e se non, pois teño que contratalo porque non temos forma directa de resolverlo. Gracias. Pero vai llamar al director, va a esperar a que... canto empecen as obras. Es que es urgente, que se le pega a un niño, lo mata. Después ya veremos qué se dice. Quiero decir, de verdad, que es urgente, o sea, igual una llamadita, digo yo, como sugerencia. Sí, bueno, eu antes do comezo vou enviar toda a documentación e a situación, e plantexarlle todo por correo, por unha chamada telefónica para ver, para que estudie e valore esta posible reparación. Que se non pode ser por esa vía, pois teño que buscar outra. Gracias. Continuamos. Bueno, esta pregunta que la ha formulado por ejemplo, yo la voy a volver a formular, a ver si formulándola de otra manera nos contesta lo que queremos. Según hemos leído, el Ministerio de Hacienda actúa de un mecanismo extraordinario de financiación para concellos con problemas de morosidad y el Concello de Cambre figura entre los municipios con adhesión obligatoria. Esto implica que el Concello deberá acogerse a este sistema para pagar facturas pendientes a proveedores mediante un préstamo del Estado, además de aprobar un plan de ajuste y seguir un calendario de devolución supervisado por Hacienda. Bueno, ya sabemos que esto es cierto. ¿Y cómo afecta a este Concello ya que de pedir un préstamo teniendo dinero en los bancos? Ya sabemos que ha sido incluido, que se va a presentar antes del 5 de junio, se tienen que presentar una serie de requisitos ante la agencia tributaria, esto ya lo sabemos. Lo que queremos saber es cómo va a afectar a este Concello tener que pedir un préstamo que, por lógica, teniendo dinero, no deberíamos tener que pedir. La pregunta es esa, no qué se va a hacer antes del 5 de junio. Gracias. Sí, comparto totalmente esa apreciación última. Es cierto que figuramos en el listado obligatorio, pero bueno, como Cambre no tiene un problema de fondos y al ser un tema complejo está la intervención analizando el caso a ver si es posible recurrirlo. De todas formas, como estamos adheridos de manera obligatoria, al mismo tiempo, por precaución, estamos recabando toda la documentación de facturas necesarias y los modelos que haya que cubrir para cumplir con los plazos establecidos. Pero al mismo tiempo, se está analizando esa segunda parte, porque yo estoy totalmente de acuerdo con esa apreciación de que si Cambre no tiene un problema de fondos, no sería necesario tener que recurrir a esto, pero al ser una adhesión obligatoria, está intervención analizando, pues, todos los detalles del caso. Se pode recurrir al Lo está analizando intervención. Gracias. Gracias, continuamos. Pasamos ás preguntas do bloque. Gracias, señora alcaldesa. Diante do problema dos desbroces, ou mellor dito, da ausencia dos mesmos, a señora alcaldesa comunica nas comisións informativas que seguirán cando se lle pague a empresa. Isto é tan impreciso que queremos saber se xa se lles pagou e cal é o motivo por non telo feito antes. Bueno, pois, ahora aquí sí que vou ser precisa. Os desbroces comenzan na semana do 8 de xunio. Comenzan na semana do 8 de xunio. Que xa se lle pagou a empresa. Sí, estamos neso. Gracias. Perdón, señora alcaldesa, estamos neso ou non estamos neso? Vivimos en un que non vivo en mí. Entón, por favor, espere, vamos a ver. Vostede é unha persona con moitos títulos, moitos másters. Eu teño o da vida, o da intuición e o do sentido común. Entón, pídolle que faga un exercicio, baixe uns peldaños, póñase ao meu nivel e conteste. Está eso, en que punto está? Está na intervención, donde está? Está a punto de ser. Señor González. Sí, con respecto a las facturas, se están fiscalizando y están pendientes de los informes correspondientes de los técnicos del Departamento de Servicios, pero al mismo tiempo la empresa, como dice la alcaldesa, se ha comprometido a iniciar los trabajos el día 8 de junio. Gracias. Continuamos. Moitas gracias. A segunda retirada, facerei unha oral. Teñen xa redactadas todas as respostas pendentes, dende hai meses para que nós poidamos, según os nosos dereitos, analizalas. Todas non, pero nos vamos poñendo ao día. Imprecisión. Imprecisión. ¿Y nos las van a mandar todas juntas o a medida que vayan A respondiendo? medida, a medida. Entonces no ninguna. ¿No? Bueno, al menos al Grupo Socialista no se la han mandado. Facemos o que podemos, señora Pacífico. Ya, pero usted dijo, ah, entra un nuevo asesor que se va a dedicar exclusivamente, no sé si el asesor es el último que entró, pero no lo vemos por muchos sitios, no sabemos qué tiempo le dedica a responder a esas respuestas que aún no están. Gracias. Continuamos. Podo facer a oral? A oral, cale. Na última xunta de goberno, na acta da última xunta de goberno, vemos que se levou o tema da limpeza dos edificios dedicados á escolarización das nosas crianzas. Terceira prórroga con Tragsa, que era un contrato urxente. Terceira prórroga, informes desfavorables, donde a señora secretaria advirte por enésima vez que os contratos prioritarios pois son prioritarios, por eso se chaman así. E este, desde logo, non é que sexa prioritario, é prioritarísimo. Sorpréndenos que a alternativa fan unha pregunta que non sei que pregunta fan, pero votan a favor cas advertencias da señora secretaria. Cal é o motivo que lle leva a seguir este procedimento e non centrarse en ese contrato e non seguir con estas prórrogas? Sí, gracias. Como mencioné anteriormente, con la incorporación de nuevo personal podemos avanzar y acelerar todos los pliegos pendientes. En este caso concreto de limpieza de edificios, coincido totalmente en que es prioritario y urgente. Por eso ya los pliegos se estuvieron actualizando y corrigiendo y ahora van a pasar a informarse o fiscalizarse otra vez por Secretaría de Intervención para, bueno, dar su valoración sobre esas correcciones y actualizaciones. Y cuanto antes se pueda, se empezará con la licitación, con el proceso de licitación y adjudicación, pues esperemos con una nueva empresa, para no tener que continuar con estas prórrogas y esta situación de emergencia. Gracias. Pasamos ás preguntas de alternativa. Se me permite un inciso, máis que nada por referencia a alusión do que fixo o comité, bueno, a alternativa non fixo unha pregunta va. Estaría ben que se pon o noso nome, pois se formulara o que nós dixemos desa xunta de goberno. O noso voto foi a prol únicamente por un servicio básico que tense que seguir prestando, non podemos deixar os colexios, os locais municipais sen limpiar. Evidentemente estamos en desacordo en seguir prorrogando un contrato que debería sacar a licitación o máis urgente posible. Esa é o noso énfasis nesa xunta de goberno. E votamos a favor porque consideramos que non podemos deixar o concello sen ese servicio, nada máis. Gracias, continuamos. Dígame. Sí. Moitas grazas. Agradezo moitísimo que lle permita ao señor Manuel falar por alusións ao que dixo a señora Martínez. Me parece fenomenal, porque é unha alusión. O que non entendo é por que non permitiu a Unión por Cambre defenderse cando considera aludiu a nosa voceira. Entón, creo que claramente un trato contrario a Unión por Cambre, unha discriminación, por tanto, me gustaría protestar airadamente porque entendo e creo que ten que vostede permitir esa aclaración que fixo o señor Manuel, pero me parece que nos trata a nos con discriminación cando non nos permite a nos defendernos da súa alusión á nosa voceira. Moitas gracias. Gracias. Bueno, o concelleiro de Alternativa interviu por aclaración, non por alusión. Non por alusión. Gracias. Continuamos. Pregunta de Alternativa. Sí, gracias. Bueno, o pasado mes de marzo presentamos unha proposta para que se realice unha enquisa entre a población moza e as familias para poder ter información actualizada e realista das necesidades da xuventude de cara a planificar programas ou actividades puntuais que impulsen a este colectivo. Fixéronse avances nesta dirección? Gracias. Sí, bueno, sí, estamos ahí, ya está en manos de la persona correspondiente que va a avisarme al tenerlo listo. Así es. Solo una petición, es muy breve. Pediríamos que la señora alcaldesa reparta una copia del diccionario que tiene ella a todos los miembros de esta corporación para poder distinguir una cosa y otra según su diccionario. Encantada, encantada e ilustrada. Pues muchas gracias. Sin máis asuntos que tratar, damos por levantar esta sesión. Non sei si... Oral. Ah, dígame. El Centro de Información da Muller móvil aparentemente a visitar varios concellos veciños. Gostaríame saber se vostedes teñen información e se saben se esta CIM móvil vai a visitar Cambre e se non é así, que teñen pensado facer ao respecto. Vale, moitas gracias. Señor Romanos, gracias. Como dito, sen máis asuntos que tratar, damos por levantada esta sesión. Non sei se quere alguna das nosas veciñas facer unha intervención que considere o grupo que queira quedar a escoitar. Cando queira. Eu quería facer. Me podo levantar. A ver, vale. Yo soy Concha Feito, soy la madre de Dani. Y bueno, yo ya he hablado. Bueno, me estáis escuchando, me escucháis bien. A ver, me he reunido ayer, he tenido una reunión con la alcaldesa y el coordinador de Asuntos Sociales y yo quería explicar en el pleno cómo nos sentimos. Y, a ver, bueno, estamos hablando del SAF, de todo el desbarajuste que se ha montado desde que ha querido hacer unos cambios, que ha sido a partir del 20 de abril. Entonces, bueno, teníamos unas personas que venían, que nos atendían, que atendían a los usuarios, normalmente las mismas. Bueno, yo tengo dos turnos, voy a hablar de mí, pero es que esto es algo generalizado. Y entonces tenía una persona por la mañana y otra por la noche, de repente el día 20, atendiendo a la zonificación o alegando eso, hicieron un desbarajuste y han cambiado todo eso. Todo eso, vengo a explicaros lo que supone para nuestros hijos, padres, madres, son personas dependientes, con Alzheimer, con parálisis cerebral, con una demencia senil, bueno, grandes dependientes. Y les supone, o sea, es una agonía para ellos que venga un día una persona y otro día otra. Eso es una agonía. Los pone nerviosos, se desorientan y, bueno, se ha hablado mucho en este pleno hoy de este tema. Ayer hablé con la alcaldesa y me estuvo contando un poco lo que acaba de decir o lo que pretende, bueno, pidiéndoles informes. Pero yo quería que supierais un poco los sentimientos de las familias, cómo nos sentimos. Y desde luego, o sea, lo que tenemos que hacer es sumar, o sea, ir todos a una y bueno, no sé, seguramente se me está quedando un montón de cosas en el tintero, pero solo quiero. A túa carta sabes que se leu aquí neste pleno. Bueno, pues, o sea, hice esa carta en un momento de desesperación. El lunes anterior no pude ir a trabajar y ese día, bueno, pues me ningunearon o no me hicieron ni caso en la empresa y entonces, pues la única solución que tuve o lo único que pensé, dije, voy a hacer una carta y voy a intentar, y supongo que, bueno, pues si lo habéis leído en el pleno, o sea, lo que tenemos que intentar, y lo que, o sea, ya a mí, a las familias no nos importa, ni sancionar a la empresa, queremos que lo solucionen y que la empresa o sea, tome un poco de conciencia y un poco de humanidad y simplemente, o sea, que piensen que eso, que cada persona, cada usuario tiene un problema concreto, o sea, y que somos familias que tenemos una carga muy grande, que no sé si, o sea, solamente a veces la gente que está en nuestra misma situación puede hacerse un poco cargo, y lo que necesitamos es o sea, que nos pongan una piedra encima. No queremos piedras, ya tenemos bastantes. Queremos soluciones y queremos que esto no se tome como una cosa política, sino que intentemos sumar todos y solucionar. Porque estamos sufriendo, la verdad es que es una agonía. Y eso, o sea, nuestra casa cada día, ver que vienen dos o tres personas diferentes, o sea, nos están, era lo que explicaba un poco en la casa, nos están invadiendo nuestra intimidad, o sea, Podemos conocer a 20, 30, pero non necesito conocer a todo o personal de la empresa. Bueno, creo que, o sea, que si habéis leído la carta no tengo mucho más que añadir. Yo tengo esperanzas, o sea, hoy me voy de aquí un poco esperanzada con que se pueda encontrar una solución y no usemos de esto un arma política y, bueno, o sea, es eso, o sea, es pensar y que todos estamos, o sea, o podemos estar en la misma situación, o sea, todos tenemos padres, madres, gente que puede tener un ictus, y que es un servicio que hay que cuidar muchísimo y, bueno, quería recalcar esto, o sea, vengo sin guión y estoy un poco nerviosa y emocionada también porque, o sea, no se trata de, no quiero venir aquí a llorar, pero me tengo que emocionar, o sea, es mi hijo, aquí habrá algunos que tengan a sus padres o sea, algunos tienen una madre y un hermano, y bueno, no, intentemos solucionarlo. Yo espero que estemos en ese camino de solución. Gracias. Y muchas gracias. Moitas gracias. Decir que lamentamos profundamente o que están pasando, que tomaremos todas as medidas que sexan necesarias. Gracias. E perdón, pedimos perdón. No, solamente ya poco más pero bueno, como yo hemos pedido eso, pues Sí. me gustaría también decir. Nada, simplemente poner en situación de que lo que en el pleno anterior, hace un mes, se dijo, lejos de mejorar nada, incluso empeorar. No, simplemente yo creo que ya lo saben a estas alturas todos, que ya están súper informados, antes no lo estaban, desconozco ya el porqué ni quiero saberlo. Es triste que fuera así. Creo que en este momento, efectivamente, ayer tuvimos una reunión con yo, con la señora alcaldesa y con la persona que está haciéndose cargo de la coordinación. Bueno, nos dieron por lo menos esperanzas y se comprometieron a estar haciendo cosas para solucionar esto a la mayor brevedad posible. Cosa que agradezco, aunque reconozco y quiero decir que lo siento como un poco tarde, porque esto ya tenía que estar antes eso. Y efectivamente, quiero decir lo que dijo Conchi, que por favor no utilicen esto como un rédito político, que vayan todos a una. Esto yo creo que a todos nos afecta, tarde o temprano, pues a lo mejor de una manera o de otra nos va a afectar. Y por favor, es que es tremendo. O sea, para ustedes un mes no es nada. Están aquí, para ustedes esto es muy fácil, no sé si su medio de vida, pero es parte de su trabajo. Para nosotros una semana es un mundo en la situación que estamos. La empresa parece no querer ver todas estas denuncias porque seguimos igual. Tres personas distintas para 5 días, horarios de 5 días que ninguno es igual al otro. Y ahora no sabemos qué va a pasar este fin de semana. Probablemente nos enteraremos a última hora del viernes para que si tienes algo, alguna queja, alguna cosa, no puedas hacerla en ningún sitio. Yo concretamente, el de la semana, tuve que pedirlo el sábado por la tarde, porque como hay días que te lo mandan incluso el viernes a las 4 de la tarde, pues dije, pues te lo mandarán. Todo el mundo lo estaba reclamando, y dije, bueno, a mí me lo mandarán, ya me dije no. Pues no, el sábado tuve que llamar a ese teléfono que tienen, que no contestan, ni le dio los WhatsApp, pero después de 2 o 3 horas me contestó, si no me lo habían mandado ya, no me lo mandaron ya. Y que no podemos hacer plan de ningún tipo, porque tú no sabes si va a venir alguien, si a qué hora van a venir, si la hora es la que necesitas, o simplemente es la que a ellos les viene bien, porque es el hueco que tienen el auxiliar, que tienen en ese momento. Sabemos que hay todos los problemas que hay de personal, Pero ya lo sabía la empresa cuando lo cogió, Dios mío. La empresa y las personas que tuvieron que negociar con la empresa esto. Por el amor de Dios. Bueno, no tengo más que decir. Es más de lo mismo. Les agradecería eso, que por favor, todos a una. No miran para atrás, aunque indudablemente yo sé que esto ya lo hubo antes, cuando estaba a lo mejor Unión por Cambre, o cuando estaba. Pero ya está, no se hizo, se hizo mal. Bueno, pues ya, ahora, por favor, por favor. Gracias.